claro. Te imagínate, un home sin bolsillo estábamos perdidos. Verdad, sin petos non... Vale, vale. Nada, sí. Claro, claro, é que si... Eu teño que falar en galego. Non me queda, en unha presentación oficial teño que usar en galego. Exacto, non pasa nada. Entonces, hola, muy buenos días a todos. No sabía si se me oía y iba a hacer una indiscreción preguntando y contando mi vida, pero menos mal que me he dado cuenta. Bueno, pues muy buenos días a todos y bienvenidos ou benvidos a esta primeira xornada de boas prácticas comunitarias en saúde ambiental. Acompáñame en esta mesa informal o vicerrector da Universidade de Santiago de Compostela, bueno, o noso querido Sindo, tamén o doctor Ruano, que eu creo que o coñecedes todos porque é unha persoa de referencia para nós no que respecta á saúde ambiental, a medicina preventiva e a saúde pública. Tamén Lucía, que é unha das nosas máis prezadas colaboradoras, e desde logo a subdirectora xeral, que é Inés Mato, que leva todo o referente a saúde ambiental e a seguridade alimentaria. En primeiro lugar, gustaríame dar o paso ao vicerrector para que nos comparta con nós unas palabras para poder dar la inauguración a esta primeira xornada, para logo rematar eu mesma. Moitas grazas, Carmen. Bueno, en primeiro termo, agradecer a todo o persoal da Consellería e da Dirección Xeral que dirixe Carmen o convite para estar aquí nesta mesa presencial. Eu xa teño que decir que xa me anotara como investigador a xornadas, o sea que xa me anotara como investigador, non vai a ser, digo, eu me vou anotar porque me interesa moito o tema, e de feito os acompañarei a vostedes casi toda a mañán, salvo a última ponencia, porque, bueno, teño que sustituir ao reitor. O tiña na xenda para toda a mañá, pero desafortunadamente as cousas son así e hai que atender. E, bueno, e tamén, darnos parabéns ao director da nosa cátedra institucional, o profesor Alberto Ruano, polo traballo que está a desenvolver. Que son as cátedras institucionais para a USC? Pois un elemento importantísimo de comunicación ca sociedade. Ese é o que para nós é unha cátedra institucional. E se ve na xornada de hoxe un bo expoñente. Se trata de poñer en común boas prácticas, en este caso no eido da saúde ambiental, para que acheguemos o mundo e a transferencia do coñecemento sexa o máis asiña posible. E aquí temos dúas institucións de gran pilar, unha a Xunta de Galicia, sin lugar a dúbida, e o Sergas, como elementos directos de contacto coa sociedade, e a Universidade que den de aportar ou colaborar ca Xunta de Galicia, tamén ten que colaborar cas administracións locais, e con que colabora? Con cartos non, nosotros somos unha institución sempre proveedora, pero temos outro valor que é o coñecemento. E entón, o noso traballo é poñer en valor o coñecemento. Entón, ao longo da mañán, espero que xa de proveito as conferencias, nos quedaremos por aquí e calquer cousa que queiran saber, estamos á súa disposición. Así que moitísimas grazas e que teñan unha boa xornada. Moitas grazas. Bueno, pues tócame aplauso para o vicerrector. Tócame a mí inaugurar formalmente estas primeiras xornadas de boas prácticas comunitarias en saúde ambiental, que es un encontro que nace con un triple propósito: recoñecer, visibilizar e compartir experiencias locais que contribuyen a mellorar o medio no que vivimos e con el a nosa saúde e o noso benestar.
Cando eu comecei como directora xeral de Saúde Pública fai 5 anos, una de mis subdirectoras, que hoy es la flamante xefa de servicio de sanidade ou de saúde ambiental, díxome que era fundamental ter na cabeza que saúde pública era igual a falar de saúde en todas as políticas. E creo que hoxe isto se vai a demostrar. Fíxense, unha parte fundamental da saúde pública é que cada vez está máis consolidado o papel dos factores ambientais na calidade de vida das persoas, tanto en espacios interiores como en espacios exteriores, dentro tanto do ámbito poblacional como do ámbito laboral. E por isto, a saúde debe estar presente en todas as decisións públicas e en todas as políticas, porque cada acción, dende o urbanismo hasta a educación ou o transporte, ten impacto directo no benestar da cidadanía. Este é o fundamento do denominado concepto de saúde en todas as políticas, imprescindible cando falamos de saúde ambiental e permítanme que engada imprescindible cando falamos de saúde pública. Con esta visión global, esta dirección, la Dirección Xeral de Saúde Pública, promoveu unha cátedra, a Cátedra de Saúde Ambiental, co Departamento de Medicina Preventiva e Saúde Pública da Universidade de Santiago de Compostela, coa que tenemos unha gran trayectoria de colaboración e traballo conxunto e que quero agradecer públicamente ao Dr. Ruano esta colaboración fructuosa de fai máis de 5 anos desde que estou na dirección, aunque sé que remontase a anos atrás. Esta cátedra créase, como comentaba antes o vicerrector, como un foro para a execución de actividades docentes, académicas, investigadoras, que pretenden identificar novas ameazas para diminuir a carga de enfermidades, así como para promover a investigación, a formación e a comunicación do risco sobre os efectos que os factores ambientais como a agua ou o aire teñen sobre a saúde. Ademais, compre salientar que a saúde ambiental está profundamente ligada á contorna, es decir, ao lugar onde as persoas residimos, onde as persoas traballamos e convivimos, polo que o diseño dos espacios públicos que nos rodean e a implicación das comunidades son fundamentais para mellorar a saúde da cidadanía. Fíxense que estamos a falar de urbanismo, hemos falado do medio laboral, do medio urbano, hemos falado de un montón de condicionantes que novamente lévanos a saúde en todas as políticas. E en esta liña, cobran especial importancia aquelas accións que se levan a cabo dende os diferentes concellos, que creo que hoy hai bastantes representantes dos concellos da nosa comunidade, de xeito que accións en diferentes departamentos como urbanismo, que comentábamos anteriormente, a realización de parques ou a realización de obras poden ter implicaciones relevantes para a saúde da nosa población. E, con esta finalidade, celebramos hoxe esta primeira xornada de boas prácticas comunitarias en saúde ambiental e en ella, vamos a conocer aquelas iniciativas que nos demostran que o cambio real comeza no ámbito local a través de proxectos que unen innovación, cooperación e respecto por el medio ambiente. Ademais, creemos que esta xornada é unha oportunidade para fomentar o intercambio de coñecemento e aprendizajes e tamén para tecer redes entre as administracións sanitaria, concellos, entidades, profesionais e veciñanza que comparten un mismo obxectivo, avanzar cara a contornas máis saudables, máis sostibles e máis xustas. Na primeira mesa que vamos a compartir hoxe nesta primeira xornada abordarase en diferentes temáticas, tanto de ambiente interior como exterior, e continuaremos despois de un pequeno descanso, que non sei se será descanso saudable, non saudable, ou quen estará detrás de todo isto, coa segunda mesa, que será unha mesa onde abordaremos boas prácticas na xestión da auga tan importante en Galicia. Reflexionemos sobre o que aconteceu no pasado verán cos incendios e a repercusión que está a teñer nas nosas augas. Para finalizar a xornada teremos o privilexio de contar coa conferencia de Cristina García Fontán,
que axudará-nos a comprender desde a perspectiva da arquitectura a relación estreita entre o medio ambiente e o noso benestar individual e colectivo. Para finalizar, engadir que gustaríanos que esta xornada sexa o inicio de un espazo de colaboración continua, que sexa o inicio dun espacio onde cada experiencia sirva de inspiración e aprendizaje para outras. Acabo con unha frase que gustoume moito, e é que non hai saúde sin medio ambiente saudable, nin futuro sin comunidade comprometidas e activas. Nada máis, moitas gracias, doi por inaugurada esta xornada. Os animo a todas las personas que estáis de asistentes que utilicéis ese precioso cuaderno que os han regalado para apuntar cualquier duda, cualquier cuestión que queráis comentarle a los 4 ponentes de hoy. Bueno, y sin más, aquí tenéis un pasador para las diapositivas. Creo que empieza Jaime. Toma. Bueno, y sin más doy paso a la primera ponencia de Jaime Pérez Fernández. Él es técnico de medio ambiente hace más de 10 años del Concello de Ribadeo, ingeniero industrial de formación, y va a presentaros el proyecto Mellora Ambiental e Posta en Valor da Ría de Ribadeo. Así que, adelante. Gracias. Bos días a todos. Pois, eu vou falar sobre unhas actuacións que leva executando o Concello de Ribadeo nos últimos 15 anos na marcha galega da Ría de Ribadeo, eso pois para mellorar ambientalmente e poñer en valor este espazo. En primeiro lugar, sí que me gustaría comentar que en Ribadeo contamos con 2 espazos naturais protegidos diferenciados. Por un lado temos o que é a Ría de Ribadeo e o Río Eo, e despois quizás o que é máis coñecido que é a Praia das Catedrais. Ambos son espazos Rede Natura 2000, son zona núcleo da nosa Reserva da Biosfera, que é a Reserva da Biosfera do Río Eo, Oscos e Terras de Burón. Entrando en materia, falando do que é a Ría de Ribadeo, pois ten principalmente unha problemática moi marcada, que está maioritariamente poboada de eucaliptais, que chegan mesmo ata a lámina da auga. Entón, como digo, dende hai 15 anos, o Concello de Ribadeo promoveu diversas actuacións para ir mellorando todo este espazo. En 2 fases adquiríronse terreos mediante expropiación, xa que esta superficie é de titularidade privada e así obtivemos un maior control á hora de poder actuar sobre o mesmo. Tamén se recuperaron distintas infraestructuras que estaban degradadas polo paso do tempo, ruinosas, creáronse e habilitáronse sendas para que a veciñanza e visitantes puidese gozar de todo este espazo e, por suposto, realizaronse actuacións de mellora e restauración de hábitats naturais, eliminando eucaliptais, eliminando e controlando especies exóticas invasoras, retirando árbores mortas e, por suposto, restaurando forestalmente todo o espazo onde se actuou. Este sería un plano da Ría de Ribadeo. Vedes que o casco urbano de Ribadeo queda na zona norte e, aínda que se actuou ao longo de toda a ría, sí que marco este cadro amarelo para destacalo porque é onde se expropiaron terreos, entonces é onde se desenvolveron as actuacións máis ambiciosas. Sí que neste punto, en 3 diapositivas, porque é moi importante, a conservación da natureza non é unha competencia dos concellos, entonces é moi difícil dispoñer de recursos propios que permiten realizar este tipo de actuacións. Entonces, coa colaboración do Servicio Provincial de Costas en Lugo ou acudindo a diversas fontes de financiamento, subvencións, é como puidemos ir actuando ao longo de todo este tempo. En canto a subvencións, destacaría subvencións xestionadas pola Dirección Xeral de Patrimonio Natural, xa seña no marco da Rede Natura ou da Reserva da Biosfera, e mesmo entre o ano 17 e 22 participamos nun proxecto LIFE, nomeado como LIFE Fluvial, que foi un proxecto moi importante porque deu-nos financiamento para a segunda fase de expropiacións. Entre os anos 22 e 23 volvemos a actuar con subvencións tanto da Rede Natura como Reserva de Biosfera. O ano pasado acudimos a unha liña de turismo, liña de embelecemento do litoral, e este mesmo ano, esta petición do Concello, está actuando o Servicio Provincial de Costas en Lugo sobre este terreo.
Sí que vos quería deixar aquí pois, a web do proxecto Lai Fluvial, porque creo que foi un proxecto moi ambicioso, moi importante, onde participamos da man de entidades como a Universidade de Oviedo, de Santiago de Compostela, de Lisboa, entidades como Tragsa. Entonces creo que foi un proxecto moi importante que se actuou en espacios naturais protegidos repartidos en Galicia, Asturias e mesmo no norte de Portugal. E no que é na Ría de Ribadeo, pois actuouse, como vos digo, en 15 hectáreas, Ría de Ribadeo e Río Eo, en 15 hectáreas, que é o que ven aí marcado en laranxa, incluído pois, o espazo que se expropiou con este mesmo proxecto. Por ir entrando un pouco xa máis en detalle, vámonos ao ano 2010. Como vos digo, o Concello de Ribadeo expropia unha primeira liña de terreos ao sur do casco urbano de Ribadeo para cederllos a costas para que se incorpore o dominio público marítimo terrestre e así ter poder de actuar sobre os mesmos. Costas habilitou esta senda que vedes na imaxe, pero claro, ao final unha senda que atravesaba un eucaliptal, polo que se perdía a sensación do espacio natural protegido onde nos encontrábamos. Tamén restaurouse esta antigua factoría de algas que estaba na zona norte, que hoxe é a sede do club de remo local, e na zona sur un muiño de mareas. Entón, dende ese momento, o Concello tomou a convinción de recuperar medioambientalmente todo ese espazo. Aquí, na zona norte, estaría a Casa das Algas, e este é o muiño de marea das aceas que vos comentaba. Aquí xa se conta cun bosque autóctono, que é a idea que queríamos ter para todo este espazo, entonces para tomar de referencia. Os terreos expropiados son os situados entre a Estrada Nacional e a propia lámina de auga. Entón, aquí vedes o antes e despois, unha vez eliminado todo o eucaliptal. Tamén tuvemos a sorte de que isto por iniciativa privada, pois tamén por riba da Estrada Nacional tamén se eliminaron eses eucaliptos, entón o impacto positivo pois aínda foi máis grande. Esta é a segunda fase xa dentro do proxecto Lai Fluvial. Este muiño de marea das aceas, entón vedes que máis ao sur, e tamén pois, terreos que se expropiaron co Lai Fluvial, e despois Tragsa actuou sobre os mesmos, tamén realizando este tipo de actuacións, eliminar eucaliptais, especies exóticas invasoras, e realizando unha nova plantación máis propia deste entorno. Por velo dende outra perspectiva, aquí vos ensino pois, un antes e despois deste espazo. Esta é a zona norte, onde está a Casa das Algas, e tamén vedes pois, o cambio significativo que, unha vez eliminado todo este eucaliptal, pois se pode observar. Esta zona que vos comentaba autóctona xa existente, a imaxe que nos gustaría que nun futuro teña toda esta senda, a imaxe que tomamos de referencia en toda esta actuación. Entón, aquí pois, son os primeiros pasos. Na primeira imaxe vemos aproveitando a marea baixa pois, a nivel de ría, pois, a magnitude que tiña todo este eucaliptal. Aí estábamos cubicando a madeira existente previa corta, que na segunda foto pois, xa vemos as primeiras labores de corta de todo este eucaliptal, xusto o carón da senda. A primeira imaxe mostra algo moi importante, porque, non sei se sabedes, o eucalipto é moi difícil de erradicar e non se quixeron, por estar nun espacio natural protegido, non se quixeron utilizar produtos fitosanitarios. Entón, o que hubo que facer, pois, anualmente, pois, ir cortando. E a base de cortar, cada vez vai saindo menos. E na segunda imaxe, pois, xa vemos labores de plantación do novo arborado. Esta é novamente a zona da Casa das Algas. Aquí había uns eucaliptos que vedes de gran porte, tamén podes observar o antes e despois de cortalos, e obviamente pois, unha pasarela de madeira que se creou para a senda hubo que habilitala para cubrir todos estes ocos que quedaron baleiros. Estas dúas imaxes tamén mostran a magnitude da dificultade da actuación que se executou. Estamos nun espacio natural protegido, terreos moi estreitos con forte pendiente, atravesados por unha estrada nacional, unha liña de FEBE, houve que tramitar moitos permisos e ser moi cuidadosos en todas estas actuacións. Esta é unha imaxe que tomei dúas imaxes deste mesmo mes de outubro, para que se vexa pois, que xa os primeiros árbores que se plantaron xa hai 10 anos pois, xa empezan a ter un aporte pois, considerable.
E aquí vos indico as principais especies plantadas, que foron o salgueiro, freixo, bidueiro, carballo, loureiro, érbedo e abruñeiro. Con esta imaxe tamén quería destacar que o proxecto Life Fluvial tamén tuvo unha labor social, pois o valor económico dos eucaliptos cortados foi donado a unha residencia de persoas maiores de Ribadeo. Esta é a firma do acordo entre o Concello, o maderista e a congregación religiosa que xestionaba esta residencia. Como vos digo, tamén se realizaron outro tipo de actuacións ao longo de toda a ría, non só na zona esa máis ambiciosa. Un pouco máis ao sur, pois, había un antigo mirador de aves que estaba totalmente degradado polo paso do tempo e o vandalismo. Entón, entre os anos 20 e 21, cunha subvención da Rede Natura 2000, pois, restaurámolo, facendo de madeira máis apropiado para este entorno, e mesmo se aproveitaron materiais do muro para realizar pois, a contención para que non accedan os vehículos a ese entorno, e a verdad pois, foi un cambio significativo deste espazo. Tamén actuamos na zona norte do casco urbano, que vos marco aí nun círculo amarelo. Neste caso foi cunha subvención da Reserva da Biosfera, xestionada por a Dirección Xeral de Patrimonio Natural entre os anos 22 e 23. A diferenza aquí é que non se expropiaron terreos, foron mediante acordo cos titulares e tamén actuouse en dominio público marítimo terrestre. O mesmo tipo de actuacións, eliminar eucaliptais, aquí tamén había un importante número de acacias, especies exóticas invasoras e a habilitación de sendas. E aquí, pois, neste espazo tamén podemos observar o cambio significativo que houve con esta eliminación de arborado e habilitación de senda. Como vos digo, agora, neste mesmo ano, agora mesmo está actuando o Servicio Provincial de Costas nos espazos que se expropiaron a través do Life Fluvial, ampliando a senda existente e mesmo dispoñendo algún mirador novo. Sí que é moi importante este trazo azul discontinuo, porque é o antigo trazado tren mineiro, e iso é as miras que temos de futuro, que vos vou comentar tamén agora máis adiante. Pero sí que vos quería poñer un par de imaxes deste espazo onde está actuando ahora a Costas, xa está replanteando a senda, e vedes tamén que hai unhas vistas fermosas da nosa ría. Entón, como vos digo, o antigo tren mineiro era unha infraestructura ferroviaria de comezos do século XX que atravesaba 4 concellos ao longo de 33 kilómetros e transportaba mineral dende Vilaondriz en Pontenova ata Ribadeo para descargar na propia ría de Ribadeo. Entón, xa hai 25 anos o Servicio Provincial de Costas en Lugo restaurou o que é o cargadeiro. Isto está xusto ao norte do casco urbano de Ribadeo. A verdade que é unha zona recreativa e etnográfica moi bonita, e mesmo ten 3 calas onde poder bañarse, o sea, un espazo que quedou moi ben. E a idea de futuro, como vos digo, é unha vez se execute este último trazo de senda, poder rehabilitar todo o trazado tren mineiro. Sí que nos 2 concellos máis ao sur, que é a Pontenova e San Tirso de Abres en Asturias, xa está habilitado a día de hoxe, pois quedaría poder habilitalo en Trabada e Ribadeo. E mesmo se está en conversas co Principado de Asturias para que se poda tamén, o que marco en amarelo, pois habilitar a senda pola outra marxe da ría de Ribadeo. E así quedaría un trazado moi... A verdade, é un trazado dunha infraestructura ferroviaria que ten moi pouca pendente, e sería un trazado moi sencillo e moi bonito, seguindo todo o curso do río Eo, e a verdade que estamos moi contentos con poder continuar con esta actuación. E un pouco era isto todo o que quería contar. Gracias. Muchas gracias por la intervención y por ajustarte a los tiempos. Voy a presentar la segunda intervención aquí a mi izquierda de Óscar González Fernández, arquitecto de Maside, que va a presentarnos medición de radón en viviendas de Maside. Y te hago entrega del mando. Buenos días a todos, gracias por estar aquí.
e a Consellería de Sanidade e o doutor Alberto por contar comigo para esta presentación. A presentación do segundo mapa do gas radon que se fixo en Galicia e a primeira na provincia de Ourense. Escollín esta frase que está encima do meu despacho, ali ben enmarcada do doutor Alberto, que o que fai é salientar a esta misteriosa e tamén terrible estatística que hai nas mulleres da provincia de Ourense e que agarda unha relación directa entre o cancro de pulmón das mulleres, sobre todo no rural da provincia de Ourense, coa presenza deste gas radon nas súas vivendas. De onde veño? Do municipio de Maside. O municipio de Maside é un municipio que pertence á comarca do Carballiño, está na zona nor-occidental da provincia de Ourense, son 44 km cadrados, 9 parroquias e 70 lugares. Con isto do radón eu comecei xa hai moitos anos. As portas do coñecemento ao gas radón viñeron a través dunha compañeira e amiga Margarita Castro Bernárdez. Compartimos moitas veces mesa e mantel e mesmo pupitre de estudios. É compañeira súa, é doutora, e fixo unha tesis precisamente cun laude, unha tesis sobre a incidencia do gas radon na saúde da poboación de Ourense e a relación directa co cancro de pulmón. Empecé a facer medicións na comarca do Carballiño Ribeiro e a familiarizarme con este gas e co laboratorio, cas súas xentes, con Alberto, con Joaquín. E cando amosei interés en facer a cabo un mapa do gas radon, evidentemente todo pasa tamén por convencer as autoridades políticas, porque sin o apoio político e orzamentario poucos programas se poden levar adiante. Entón, claro, ao virte a ver o percentil 90 da comunidade autónoma por municipios, xa era algo que intuíamos polas zonas nas que clasificara previamente o Consello Nacional de Seguridade Nuclear a todos os municipios galegos. Xa sabíamos que na provincia de Ourense todos os municipios están en zona de alto risco, pero para máis de 200 becquerelios, vemos aí, non sei se se intúe, o municipio de Maside, da comarca do Carballiño librábase o Irixo e librábase San Amaro, e ao pasar os 300 becquerelios, librábase algún máis, pero Maside seguía en vermello. Botei un ollo tamén ao número de medicións. Teño que dicirvos que da provincia de Ourense, evidentemente, a capital Ourense é a vila que contaba censualmente cun maior número de medicións, e curiosamente detrás de Ourense era a vila do Carballiño e a comarca do Carballiño. Daquela encargáranme tamén no Concello a redacción do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Entre a documentación a nivel informativo que hai que recoller para ordenar o territorio con sentidiño, está este plano, que é o plano que nos fala da litoloxía, que é aquela parte da xeoloxía que garda relación directa ca natureza das rocas do solo. E aquí vemos que dentro do municipio, en cor verde, está aquela parte do solo que ten unha roca de naturaleza metamórfica, que non nos interesa a efectos do radon, porque rocas como as mármores, os xiscos, as lousas, teñen pouco ou casi nulo contido en radon, pero en vermello vemos as rocas ígneas ácidas, das que o exemplo máis paradigmático é o granito. E o granito sí que nos interesa, porque casi todos os minerales que compoñen o granito, os 50 tipos de granitos que están catalogados, casi todos son radioactivos, son elementos con unha cantidade importante de uranio. E vemos que casi todo o municipio está en cor vermello. Entón xa tiña razóns sólidas para convencer a gobernanza local de impulsar este mapa, a elaboración deste mapa. O mapa arranca polo ano 21, aí estamos o señor alcalde, o señor Alberto Ruano e máis eu, botando a andar o convenio
que era daquela, hoxe espero, Alberto, que máis municipios se sumaran a esta fantástica iniciativa. Daquela éramos o segundo de Galicia e o primeiro da provincia de Ourense. Estábamos comezando a plena pandemia e, por iso, esta tarefa adiantouse e prolongouse bastante no tempo, con todo o que supuxo o confinamento e demais. Bueno, todas as medicións fixéronse en dúas oleadas. Na primeira, decíamos antes que hai 70 lugares, escolleuse unha vivenda por lugar, priorizáronse aquelas vivendas, evidentemente, nas que residira de xeito habitual xente, procuramos mesturar vivendas de edificación tradicional con vivendas de nova planta, un pouco tamén para desmitificar esta lenda urbana de que os materiais de construción supoñen un aporte fundamental na medición do Garradón, o que non é verdade, supoñen, pero non tanto, porque todo ven daqui, do subsuelo. E despois tamén aquelas vivendas, lóxicamente, que tamén tuveran algunha plata baixo rasante, nivel soto. Nunha primeira oleada colocáronse un por vivenda e por lugar, 70, e nunha segunda, 30 máis, o sea, 100 medicións, 200 detectores. O laboratorio facilitoume unhas táboas que despois, tuneeinas un pouco, adaptámolas un chisco, xa supoño que vos resultan familiares, unhas para recoller todos os datos relativos a cada un dos detectores. Os detectores todos foron alfa-track, os detectores de medidas integradas, que son as recomendables e as demais as obrigadas por lei. E unha segunda táboa que o que recollía eran as características, emplazamento e características morfolóxicas, tipolóxicas da vivenda. Nestas táboas obviouse recoller datos dos habitantes que si se recollen en outro tipo de medicións relativos a si o morador da vivenda é fumador, si non o é, si o foi, cando deixou de selo, que tipo de tabaco fumaba, cantos cigarrillos o día, que me parece algo moi intelixente, moi interesante, sobre todo de pé, o plan Reduce Cerrado, neste plan quinquenal que puxo en marcha a Consellería de Sanidade e a Xunta de Galicia, que quero lembrar que se apoia en 5 pilares e o quinto, precisamente, co tempo, incorporar todas estas medicións ao historial clínico de pacientes con cancro de pulmón. Aquí está un pouco volcado de todos os lugares do municipio no que finalmente se colocaron os detectores. Os detectores, pasados os 3 meses, xa foron remetidos todos ao laboratorio de Garradón. O laboratorio de Garradón, no convenio, establecese un fluxograma, hai unha serie de etapas, agora procederán ao revelado das películas, farán un informe. Os datos son confidenciais e, cando se estime oportuno, por parte tamén, sobre todo, dos técnicos do laboratorio de Garradón, farase unha presentación pública que desvelará os resultados amosados. Bueno, quixera tamén apuntar 3 reflexións que deixo aí de cara á mesa redonda que despois celebraremos. A primeira é sobre a dicotomía mediación-remediación. A necesidade de establecer un marco normativo creemos que é fundamental. A norma sí que incide na obrigatoriedade dos axentes acreditados para facer a mediación, pero de momento nada di sobre a remediación. Sobre todo pensamos que é importante recollelo normativamente para evitar un conflito de intereses entre os técnicos ou as empresas que fan as mediacións e as que fan as remediacións. Pareceme unha vergoña descubrir como hai empresas que chegan incluso a, non quero decir falsificar, pero alterar considerablemente a lectura, porque onde está o negocio e despois nas obras que hai que poñer en práctica para mitigar os efectos de Garradón. Entón, é importante disociar a mediación da remediación para evitar este conflito de intereses. A segunda das reflexións que deixo sobre a mesa é a necesidade de establecer un marco formativo para todos os axentes, tanto os que interveñen na construción
como os que interveñen na xestión do solo e incluso na venta das vivendas e incluso tamén no alugamento das vivendas. Nótase moito a escasez de formación a estes efectos do que supón este gas, das medidas a nivel constructivo que hai poñer en práctica, aínda que está recollido no Código Técnico de Edificación nun documento básico, eu dende a miña práctica profesional sego a ver como son moitos os arquitectos e arquitectas, aparelladores e aparelladoras que pouco ou ningún caso apenas lle fan este gas. E con isto dame pexa para a última das reflexións, que é que dende o 21 o réxime de licenza de primeira ocupación e de primeira utilización, que é a última licenza co que remata un expediente municipal cando queredes construir unha vivenda ou abrir un local de traballo, mudou. Agora non vai polo réxime de licenza, vai polo réxime de comunicación previa. E quero recordar que con este réxime é obligatorio achegar unha medición dos niveis de radon. Esa medición ten que estar realizada por laboratorio acreditado e ten que facer constar que a medición é inferior aos 300 becus por metro cúbico. Bueno, da comarca do Carballiño, Ribeiro, son o único arquitecto municipal que coas primeiras ocupacións e primeiras utilizacións está a requerir a medición acreditada dos niveis de radon. Entón, creo que a todos nos corresponde facer un esforzo, como está facendo a Consellería, como fai o IGUS, e dentro das administracións locais, que probablemente sexamos a administración máis directamente relacionada co cidadán e ca veciñanza, facer unha labor ardua de sensibilización e de coñecemento. Poderíamos contar 1000 e unha anécdotas de cando fun a colocar os detectores, pero, sobre todo, hai dúas. Unha é a incredulidade ou o escepticismo que aínda reside en parte da sociedade, sobre todo do rural, con respecto xa non aos efectos deste gas, sino incluso á súa propia existencia. E a segunda é que na parte da poboación que si está sensibilizada, non sei por que se asocia directamente este gas con calquera tipo de cancro. E é un gas que garda relación exclusivamente co cancro de pulmón. Bueno, aquí rematei a miña exposición, pero idesme permitir que toca momento de agradecementos, porque probablemente non teña outra oportunidade de agradecerlle a Alberto. Alberto, que encabeza un equipo humano fantástico no laboratorio de gas radon. Por aí anda Joaquín, a ti tamén, Lucía, e toda a xente que está detrás do laboratorio de gas radon. O laboratorio máis importante non da zona noroeste peninsular, sino o primeiro, para min, a nivel estatal e peninsular. É un dos pioneiros a nivel europeo. Creo que fan unha labor encomiable, silenciosa, moitas veces pouco recoñecida, pero moi necesaria. Nada, a todos vostedes, grazas pola vosa asistencia, e tamén a esas persoas que sempre están ali no fondo, no oscuro, e que fan posible o desenvolvemento tecnolóxico destas xornadas. Gracias. Muchas gracias, Óscar. Bueno, gracias por la presentación y por las alusiones al laboratorio. Nos hemos puesto colorados con las cosas tan bonitas que nos has dicho. Tú no necesitas. Bueno, vamos a ir con la tercera ponencia de José Ulla Rocha. José Ulla Rocha, claro, es que tú no tienes presentación. Tiene un vídeo muy chulo que ahora se va a proyectar. José Ulla Rocha es alcalde de Begonte desde hace 14 años y veterinario, y nos va a contar su experiencia con la comunidad energética Begonte Xenera, y vamos a comenzar con un vídeo muy chulo que nos ha pasado para compartir aquí con todas vosotras y vosotros.
Begonte es un municipio de la comarca da Terra Cha, en la provincia de Lugo. Con una población de alrededor de 3.000 habitantes, Begonte se organiza en 19 parroquias y 2 centros urbanos, y cuenta con 3 polígonos industriales que impulsan su economía local y son un soporte fundamental para las empresas y trabajadores de la zona. En 2021, frente al aumento imparable de los costes de la energía, el Concello de Begonte decide impulsar una de sus iniciativas más ambiciosas, la creación de Begonte Genera, una comunidad local de energías renovables. Este proyecto pionero, basado en generación eléctrica distribuida, establece un modelo de sostenibilidad de referencia en España y alberga la microrred eléctrica inteligente de mayor potencia desarrollada en el país, posicionando a Begonte en la vanguardia de la transición energética en Galicia. La colaboración público-privada ha sido clave en este proyecto. La participación de Más Inteligencia como desarrollador experto en el diseño y ejecución de este modelo innovador, junto con la financiación pública a través de fondos europeos, ha permitido superar los numerosos retos técnicos y financieros. El proyecto cuenta con una inversión total superior a los 3 millones de euros, una cifra equiparable al presupuesto anual del Ayuntamiento de Begonte, que ha sido financiado al 100%, sin requerir aportaciones económicas ni de los participantes ni del propio Concello de Begonte. Para la financiación se ha conseguido la concesión de una subvención de casi 2,5 millones de euros del programa CE Implementa 2 del IDAE, logrando ser el segundo proyecto mejor valorado. La diferencia se amortiza con la propia producción energética, sin comprometer el presupuesto público ni aportaciones de los socios. Begonte Genera reúne a vecinos, empresas y al propio ayuntamiento en una de las cooperativas energéticas más destacadas del país. El proyecto ofrece grandes ventajas para sus usuarios y socios, reduce y estabiliza sus facturas de energía, desvinculándolos del mercado mayorista y de su volatilidad. Además, optimiza el autoconsumo, minimiza las pérdidas de la red y democratiza el acceso a la energía solar, permitiendo que todos los habitantes, y especialmente aquellos que puedan estar en situación de vulnerabilidad energética, se beneficien de una energía barata, limpia y de proximidad. Me gusta recordar unha frase ou unha cita que a recordaba fai 12 anos cando fui elexido alcalde, que unhas palabras de Víctor Hugo, que decía que é o futuro, non? O futuro para os débiles é algo inalcanzable, para os medosos é o desconocido e para os valentes é unha oportunidade. Ben, moi bons días a todos e a todas. Gracias á Universidade de Santiago, á Consellería de Sanidade, por darme a oportunidade de achegarme hoxe aquí e compartir esta experiencia ou este proxecto ilusionante para min como alcalde e, lóxicamente, para os veciños e veciñas que formamos parte da comunidade Begonte, a comunidade enerxética Begonte Xenera. Gostaríame tamén felicitar aos meus compañeiros relatores polas súas experiencias e por dalas a coñecer hoxe aquí e compartir algo que facemos dende a administración local e que podemos extrapolar tamén ao resto de concellos e resto de administracións. Si os concellos pequenos como o noso, como vedes que veño dun pequeno concello da provincia de Lugo, do corazón da Terra Cha, de apenas 3.000 habitantes, pero 121 km cuadrados, 19 parroquias, 200 núcleos de población, con toda esa dispersión que supón e as dificultades que atravesamos as administracións locais, sobre todo de financiamento e de asumir competencias que non nos son propias e que temos que asumir tamén con fondos. Pois saber que podemos facer este tipo de cousas e transformar os nosos concellos, pois debe animar ao resto de administracións tamén a poder facelo. Vimos de un horizonte, cando empezamos con este proxecto, ano 2021, de crisis enerxética, de aumento dos prezos, e non nos vamos a engañar. O motivo económico foi fundamental para levar a cabo este proxecto, pero tamén o medioambiental,
pois con este tipo de proxecto que vamos a reducir. Si xa a industrialización, todo ese enrolo económico, leva para ello casi sempre pois, a emisión de gases de efecto invernadoiro, está contribuindo ao cambio climático, todo aquilo que poidamos facer para mitigar eso, pois é importante, non? Así como decía, o aspecto económico é fundamental, porque vai a reducir a factura eléctrica, tanto para os veciños como as pequenas e medianas empresas que forman parte da asociación, como para o propio Concello, que, lóxicamente, ese aforro enerxético que vamos a conseguir pois vai a redundar en a mellora dos servicios que ofertamos aos veciños. Pero tamén ese componente medioambiental é importante. Con este tipo de proxecto, como fixemos con este mercado local de enerxía, reducimos a emisión de CO2. Está cuantificado que, máis ou menos, vamos a deixar de emitir en torno a 300 toneladas de CO2 á atmósfera por ano. O obxectivo social tamén é importante, porque o que fai este proxecto é empoderar a veciñanza de Begonte. Buscamos a soberanía enerxética e buscar depender o menos posible enerxéticamente. Como ben sabedes, pois no mercado enerxético e eléctrico, os consumidores non somos máis que suxeitos pasivos, que o único que podemos facer é pois, pagar a factura eléctrica. Podemos negociar máis ou menos o contrato eléctrico, pero non nos queda máis remedio que pagar o precio que nos dice as distribuidoras, non? Neste caso, pois, nós pretendemos mudar eso, non? Como dicía antes, empoderar a veciñanza, poder ser autosuficientes enerxéticamente e producir unha enerxía verde, enerxía de quilómetro cero e enerxía renovable, non? Gustaríame decir que foi un camiño de rosas e que cando empezamos o proxecto que fixemos con unha gran ilusión, de feito o proxecto era moi ambicioso, quizás ambicioso demais, por eso fomos o segundo proxecto máis valorado na convocatoria C Implementa 2 a nivel estatal e que un concello pequeno da provincia de Lugo compita con grandes concellos, diputacións de toda España e fósemos o segundo proxecto máis valorado, aínda supón un maior mérito, non? Pero, como dicía, fomos demasiado ambicioso porque naquel proxecto inicial pretendíamos facer un mix enerxético. Non só enerxía fotovoltaica como fixemos, sino que tamén pretendíamos facer mini eólica, unha planta de biogás e unha turbina que queríamos colocar no sistema de bombeo de auga. Pero despois veñen as dificultades técnicas, dificultades económicas, administrativas, xurídicas, legais, que fixeron que tuvésemos que readaptar ese proxecto, porque, por desgracia, en España, tramitar calquer tipo de licencia e facer algún tipo de infraestructura con todas as autorizacións sectoriais que temos que tramitar para facer a planta de biogás, co tempo que tiñamos para executar o proxecto, non seríamos capaces nin de ter a licencia antes de poder executalo. Por desgracia, tuvemos que mudar ese proxecto e centrarnos só no que é a enerxía fotovoltaica. Como víades, pois, o proxecto consiste nun mercado local de enerxía, a diferencia de outros mercados locais, temos unha microrrede intelixente e bidireccional composta por xeración de enerxía a través de plantas fotovoltaicas, de placas solares fotovoltaicas, e acumulación. Si producimos 1,2 megavatios de electricidade, temos capacidade para almacenar con baterías intelixentes detrás de contador de 2,5 megavatios. E ao mesmo tempo, 100 megavatios de enerxía en aerotermia. O que fixo que mudásemos todas as caldeiras que tiñamos no Concello, xa estábamos nun proceso de transformación, eliminar todas as caldeiras de gasóleo que producen contaminación, como sabedes, xa mudáramos unha e instaláramos unha de biomasa, pero agora o que fixemos foi todas as que tiñamos de gasóleo, incluído os colexios, os centros de saúde, a Escola de Música e Conservatorio, aulas da natureza, bueno, todo o que eran os edificios municipais, gimnasio, pabellóns deportivos, pasamos a aerotermia.
consumindo a enerxía que producimos no Concello de Begonte. Pero, si todas esas dificultades foron importantes, a dificultade económica tamén é, porque si tivemos unha axuda ou unha subvención que financia prácticamente o 50% da infraestructura a través do IDAE, si había que poñer outro 50%. E, lóxicamente, non podemos pedirlle aos veciños e ás pequenas empresas que aportasen ese diñeiro, un diñeiro que era bastante importante, non? Entón, aí, o socio tecnolóxico, a empresa Más Intelixencia, que foi o colaborador á hora de diseñar todo o proxecto, pois si foi fundamental tamén para acadar esa financiación público-privada que desenrolou o proxecto. Porque, por desgraza, as entidades financeiras, os bancos, ningún deles decidiu apostar por este tipo de proxectos. Agora, pasados xa anos, algunhas delas empezan xa a financiar algún proxecto, pequenos proxectos, pero, por desgracia, naquel momento, todas as portas as que pechamos de entidades financieras nos dixeron que non o vían viable, non creían neste tipo de proxectos. E, bueno, é bastante penoso non ter que recibir a porta nos fuciños a hora de conseguir ese financiamento que era moi importante. Co cal, pois, o proxecto estivo moi a piques de caerse, e, de feito, comentaba antes pois que a maior parte dos proxectos que nos presentamos a convocatoria 2 do CE implementa e con fondos europeos para o Fondo de Transformación, Recuperación e Resiliencia, pois se quedaron no camiño, non foron capaces de executalos por todas estas dificultades, tanto as técnicas administrativas, xurídicas, como tamén as económicas. Co cal, pois, en todos os foros en os que acudo a presentar a nosa experiencia, pois fago un chamento para que as entidades financieras, os bancos, pois aposten por este tipo de proxectos, ou incluso as administracións que teñen capacidade económica, pois axuden. Hai algún outro proxecto máis en Galicia que están intentando desenrolalo e se ven en dificultades para poder facelo. Por parte da administración local, das administracións locales e por parte dos secretarios tamén hai dificultades á hora da cesión das cubertas. Moitos secretarios non o ven, non ven a posibilidade de que colaboración entre a veciñanza e os concellos e en esa cesión desas cubertas, cando é o máis acaído, o máis axeitado, porque colabore ou que participe a administración local. Unha, porque basado na nosa experiencia, o que fai o que o veciño que participe o seu concello lle dá certa tranquilidade, co cal pois é unha pata importante para o desenrolo do proxecto e bueno, que ao fin e ao cabo pois tamén son moitas desas cubertas as máis idóneas, porque despois a hora de executar moitas pequenas e medianas empresas que estaban instaladas no polígono e que creían no proxecto e pretendían ou querían entrar, pois tiveron dificultades, porque moitas deles, según a actividade que desenrolen na súa empresa, se instalaban as placas solares nas súas cubertas, despois non había ningunha compañía aseguradora que fose capaz de asegurarlles a súa instalación, co cal tiveron que desistir do proxecto por non ter despois capacidade para asegurar a súa actividade. E a propia legislación en España é moi restrictiva con respecto a outros países europeos. Si por un lado estamos apostando por este tipo de enerxías renovables, enerxías limpias, enerxías de kilómetro cero, e pois favorecendo deixar un mellor territorio, pois o que non pode ser é que teñamos unha limitación en España. É dicir, se instalamos placas solares en cubertas, o radio entre a produción e o consumo son 2 kilómetros. Estamos dicindo que o Concello de Begonte ten 121 kilómetros cuadrados, co cal moitos dos veciños non poden formar parte desta comunidade. E se colocamos no chan que a lei do suelo en Galicia permite colocar placas solares en suelo rústico, aí o radio redúcese a 500 metros.
Co cal, moitos veciños e comunidades de montes que cedían o terreno e estaban dispostos a participar tamén tuveron que quedarse fora por esta limitación. Cando en outros países europeos ese radio se vai a 5 e a 10 kilómetros. Co cal, se tivésemos esa modificación legislativa en España, pois seríamos capaces de que todos os veciños do Concello de Begonte puidesen beneficiarse desta enerxía producida en Begonte. E, por desgracia, a día de hoxe non é posible. Despois de todas esas dificultades, sí que, podo decir tamén que sí que nos sentimos moi orgullosos do noso proxecto e animo a poder facelo. Supoño que non tardará moito en poder facerse esas modificacións e poder trasladar este tipo de iniciativas a moitos concellos máis e o esforzo, como dixen, merece a pena, aínda que o camiño sexa moi tortuoso e atopemos moitos atrancos e moitas pedras. Así que, sin máis, esta é a experiencia de Begonte Xenera e no que estamos traballando no Concello de Begonte. O Concello de Begonte no que hai unha riqueza e un patrimonio natural, como vedes, importante, e eu, como alcalde e a propia veciñanza, pois temos que traballar para seguir conservándoa e deixando para os nosos fillos, para os nosos netos, un mellor concello, un concello máis sostible e un concello pois empoderado enerxéticamente. Muchas gracias, José. Vamos a dar paso a la última intervención de Lucía Pardal Álvarez, que es técnica de Educación y Control Ambiental del Concello de Abola, y va a contarnos la iniciativa de El Bosque Comestible de Abola. Bueno, voume levantar, se non vos importa. Bueno, eu vou vos contar un pouquiño o que fixemos en Abola, un bosque comestible, pero claro, quería empezar primeiro pois que entendéramos todos que é un bosque comestible. E, bueno, o bosque comestible é un tipo de sistema agroforestal, e agora, claro, todo o mundo que é un sistema agroforestal, bueno, un sistema agroforestal ao final é un tipo de xestión do territorio que combina un componente leñoso, como pode ser un árbol ou un arbusto, cun agrícola ou gandeiro, en algúns casos. Puxen aquí o exemplo máis común, que son as devesas, que combinan esas encinas ou alcornoques cos prados e os porcos ibéricos que coñecemos todos. Pero, bueno, hai moitos tipos. O primeiro que sale aquí nesta tabla é do que eu vou falar, que son os bosques comestibles ou os cultivos entre árboles, que basicamente combina diversos árbores, neste caso frutales, que combinan esos frutos carnosos, frutos secos, incluso setas, para ter diferente producción. Todos estes bosques comestibles, este tipo de ecosistema, teñen unha característica en común, que é que se compoñen por 7 estratos vexetais. Os estratos son basicamente como os niveles nos que vemos nun bosque. Isto foi introducido por Robert Hart, que foi o pioneiro nestes tipos de ecosistemas, e o que vedes aquí á dereita é o primeiro bosque que el fixo, que, como veredes, parece un bosque natural ao final. É o que se busca con eses estratos, simular un bosque natural, porque os bosques naturales son realmente os que funcionan. Entonces, vamos a intentar introducir unha parte máis productiva, esa parte comestible, nun bosque natural, con árboles de maior tamaño, menor tamaño, arbustos, especies que cubran o suelo, setas, especies que trepen, de forma que nun espacio moi reducido podamos ter un castiñeiro, no seu tronco enredado un kiwi, e na súa base, por exemplo, un romero rastrero ou unha salvia, no mesmo espazo. Vale, todo isto ten unha serie de beneficios. Eu dividinos en sociales, económicos e ambientais, para distribuirlo un pouquiño. Con respecto aos sociales, pois, ao final estamos creando un espazo con este bosque comestible, un espazo de reunión, no que poder realizar exercicio ao aire libre e poder realizar diferentes actividades. Isto tamén repercute na nosa saúde, polo feito de que, por exemplo, instalamos un bosque comestible nunha zona urbana, estamos tendo un lugar onde poder ir a desconectar, a realizar exercicio ao aire libre. Estamos promovendo esa saúde mental que a veces necesitamos desa ansiedade, todo rápido, constantemente, pois temos ese espazo aí, perdón.
No noso caso, no Bosque Comestible da Bola, utilizámoslo de aula de natureza ao aire libre, con diferentes xornadas de educación ambiental, e puxen aquí algúns exemplos. Gustaríame centrarme no de plantación de árbores frutais, porque o noso bosque considerámoslo como aberto para todos a partir de xuño, que foi cando acabamos as actuacións. Pero en abril xa empezamos con actividades para a cidadanía, para que eles mesmos puderan contribuir nun espacio de todos para todos. E foran os veciños os que axudaron a plantar medio centenar de árbores froiteiras antes de que estuvera todo finalizado. Con respecto aos beneficios económicos, hablar de un pouco xeral, de que os bosques comestibles podemos obter frutos carnosos, secos, setas, e todo isto pode proporcionar un recurso económico e dar riqueza local. No noso caso non foi así. Nos decidimos que o día de mañán, cando o bosque sea productivo, eses froitos sexan donados tanto aos veciños, aos propios veciños do Concello, como a comedores sociais. Respecto aos ambientais, son moitos os beneficios, recollín, así uns pouquiños, a contribución á biodiversidade, con esa variedade de especies que ao final estamos introducindo, que acaban relacionándose, atraen, diferentes especies faunísticas que veñen á zona, outras de flora que van aparecendo. Vaise aumentando a biodiversidade do espazo, así como se mellora o solo, porque as especies van coas raíces abrindo poros, que participan na aireación, isto promove a fertilidade do terreo, un poquinho, todo ese conxunto vai contribuindo a unha serie de beneficios no entorno. Destacar tamén, sobre todo, a adaptación ao cambio climático e a rehabilitación dos entornos rurais, xa que esta gran masa de vegetación, ao final, é unha zona onde se reducen as temperaturas pola sombra que se xenera e contribúe á adaptación ao cambio climático no entorno local. Ao mesmo tempo, a rehabilitación de entornos rurales e periurbanos gustanos relacionalos dentro do Concello co tema do abandono de fincas, que é tan habitual. Entón, neste caso, tiñamos unha finca en desuso de titularidade municipal e quixemos darlle unha volta para contribuir a que non estuvera así, que non supuxera un mantemento a maiores, e isto podese empregar en moitas fincas que hoxendía están en desuso, porque os bosques comestibles, cando alcanzan o seu climas, mantéñense por sí solos, non necesitan unha poda, nin unha conservación, funcionan como un ecosistema por sí solo. Máis beneficios ambientais son as contribucións que realizan os bosques comestibles aos servicios ecosistémicos, como a contribución ao secuestro de carbono ou a creación de microclimas que falaba en relación á adaptación ao cambio climático. Xa voume centrar no Bosque Comestible da Bola. A Bola é un concello da provincia de Ourense que conta con 8 parroquias, somos pouco máis de 1000 habitantes, e seleccionamos un terreo, como vos contaba, que estaba en desuso e que ao final supuña un mantemento para un terreno no que non se estaba realizando nada. O terreo conta cunha hectárea de bosque autóctono, principalmente con castiñeiros e carballos. Para a introdución das especies vexetais que plantamos ali, falta un pouco máis de espazo para que se desenvolveran correctamente. Entonces, seleccionamos aqueles carballos e aqueles castiñeiros que estaban secos ou en risco de caída para facer espazo sin tampouco eliminar ese bosque autóctono por completo. Aquí son as especies que introducimos, vedes que principalmente introducimos castiñeiros, moitos deles micorrizados, como Boletus edulis. Isto é debido que a festa máis típica do noso concello é o magosto, tan típico da provincia de Ourense, sobre todo, e queremos que o día de mañá os veciños poidan ir a recoller ali as castañas do magosto. Entonces, pareceunos unha boa idea introducir sobre todo o castiñeiro. Pero, tamén introducimos especies de frutos carnosos, como as maceiras ou os perais, de frutos secos, como noces ou apelás. É unha zona de froitos vermellos, cos arandos, as frambuesas, esas grosellas. Un pouquiño de variedade. Introducírense 50 ejemplares, pero contamos que pouquiño a pouco podamos ir incorporando máis especies.
Con respecto aos recursos, pois para levar a cabo un proxecto así, xa que o vamos a utilizar tamén de lugar de reunión e non só unha plantación como tal, pois incorporamos diferentes bancos, papeleiras, de reciclaxe para contribuir ca xestión dos residuos, fixemos un sendeiro de paseo para esa parte de ocio, vai todo sinalizado, tamén identificamos cunha sinal as especies para esa parte de educación ambiental, bueno, para completar un poquinho que era o espacio que estábamos creando. Bueno, antes de continuar, todo isto contamos coa opinión dos veciños, dende un principio. Foron os veciños os que participaron para decir que iban a demandar eles nun espacio deste tipo. Si querían bancos, si querían bancos e mesas, bueno, ao final eles eran quen o van a utilizar e quen van a decidir un pouquiño sobre o que hai no Concello. E, bueno, a organización foi un cronograma por meses para intentar levar a cabo o proxecto de forma organizada e, basicamente, pois, o que comentábamos, era un terreno en desuso, realizouse unha limpeza, un clareo dos árboles que estaban en peor estado e un peche perimetral da hectárea por completo. Decidimos que fora pechado polo feito de que as especies eran de menor tamaño mentre se están medrando, sobre todo para que non haxa animales que as poidan romper e demais. Ademais, así é unha forma dun espazo seguro ao final, non? Teño os meus fillos o fin de semana, podo ir ali, están pechados ao aire libre, están cun certo control. E nada, a plantación dos frutales con a axuda dos veciños e o mantemento que estamos dando a día de hoxe hasta que as especies sexan suficientemente grandes. Bueno, o orzamento, que ao final, cando levamos a cabo un proxecto, é un dos puntos importantes. O orzamento está valorado, está en 26.000 euros, donde máis ou menos a mitade é a man de obra e o coordinador do proxecto. Bueno, incluye maquinaria, as ferramentas, as especies vexetais, o que vamos a empregar no mantemento, un poquinho todo. Si é unha cantidade significativa, pero contamos co 80% dunha subvención de fondos FEADER. E, bueno, aquí recollen un poquinho as primeiras accións que realizamos, xornadas de identificación de especies arbóreas, de observación de fauna, a propia plantación, tamén fixemos unha de produtos típicos do Concello, un pouquiño podese realizar de todo tipo. E a repercusión que tuvemos nos medios de comunicación por ser un proxecto que todavía non é moi común e esperamos que poda selo. E nada, hasta aquí, moitas gracias, deixo-vos o meu correo electrónico porque se alguén quere facer un bosque comestible e quere algún conselliño, pois adiante. E agradecer tamén ao Concello da Bola que dende o principio foron moi enriba do proxecto e estuveron con todo. Moitas gracias. Muchas gracias, Lucía. Bueno, pues se abre el turno de preguntas, debate, entonces si tenéis cualquier duda que queráis plantearle a los y las ponentes o si entre vosotras queréis preguntaros alguna cosa de las presentaciones que habéis visto. Yo quería preguntarte mientras os lanzáis, bueno, que veo que tú tienes pregunta o... Pues pregunta tú antes, pregunta primero. As cuestións eran a modo de reflexión e de aporte. Eu son consciente de que están moi circunscritas a un campo competencial moi determinado, evidentemente, como é o da construción e o do urbanismo. O que pasa é que non se entende hoxe o ser humano se non está completamente vinculado á arquitectura e á ordenación do territorio, tanto para vivir como para desenvolver calquer tipo de actividade na nosa sociedade. Precisamos dun marco e dun entorno construído e claro, iso leva a razón de ser e de estar nesta palestra, que é a nosa relación histórica con este gas, que estivo aí sempre, que vai a seguir aí, e non pasa nada porque exista. O que hai é que tomar medidas para non convivir con el, tanto nos ámbitos residenciais como nos laborais. E, por certo, nos laborais
Supoño que xa o sabedes, pero é a segunda causa de cancro de pulmón detrás do tabaquismo. Evidentemente, o tabaquismo arrasa, proporcionalmente, non debería ninguén fumar, é a primeira causa con diferencia, pero detrás está este gas. Pasamos moitas horas nos nosos entornos laborais, é algo para salientar e para ter en conta. E despois tamén nos nosos fogares. Por que as mulleres? Porque a muller, tradicionalmente, que todos celebramos que estes roles cambiaran e que hoxe maioritariamente xa vexo que nesta consellería son des mulleres ou xénero femenino, para ser máis correcto. Pero, históricamente, no noso mundo rural non foi sempre así. E o rol asignado á muller era o da ama de casa, o de facer as tarefas que había que facer no fogar e dedicarse á crianza dos nenos e das nenas, dos cativos. E por iso é a persoa probablemente das familias que máis tempo bota dentro da vivenda e que máis pode acusar a presenza deste gas. Eu quero aproveitar para felicitar aos compañeros, porque felicitar aos compañeros e a persoa que fixo esta elección das palestras, porque realmente é un abanico moi heteroxéneo e variado, tanto nas propostas como na implantación a nivel xeográfico dentro do país, dentro da comunidade autónoma. Creo que o común denominador das 4 persoas que estamos aquí, a parte da saúde, incidir, que neso creo que ímos estar os 4 de acordo, en que necesitamos máis apoio, sobre todo a nivel económico. E iso recae unha responsabilidade que recae directamente sobre os nosos gobernantes. A gobernanza é a que manexa o orzamento e ten que facer un esforzo por adicar cada vez máis presupuestariamente este tipo de iniciativas, porque xa non só no marco xurídico e normativo, como apuntaba o alcalde, xa é complexo de levar a cabo este tipo de programas, de plans, de proxectos, pero é que o talón de Aquiles segue a ser a cuestión orzamentaria. Nese senso, eu animo aquí as autoridades que podan estar presentes. Sei que están sensibilizadas porque presupoño que son persoas sobradamente competentes, preparadas, o que pasa é que sí que fai falta facer un esforzo, se cabe, maior por divulgar, por incidir no coñecemento social, sensibilizar a sociedade. Non podemos pretender que a sociedade, de forma infusa ou por iniciativa propia, alcance o coñecemento en determinadas áreas. Creo que é unha responsabilidade por parte das autoridades e dos axentes sociais trasladar á sociedade sensibilidade con respecto ao medio ambiente, con respecto ao gas radon, e, sobre todo, con respecto a todas estas cuestións que inciden claramente na saúde. En un país que se di avanzado e do primeiro mundo, nun estado do benestar, para min a saúde, por riba indiscutiblemente de calquer outro dos pilares básicos, é para min o máis importante. Amén da educación, por suposto. Pero eu situaría a saúde no primeiro. Gracias por la reflexión, Óscar. Yo tenía algunas preguntas así un poco concretas de vuestros proyectos, pero si alguien tiene alguna duda que la plantee. Sí. Mira, te van a pasar un micrófono. Buenos días. Yo soy de Porriño, de granito y de radón sabemos muy poquito, aunque parezca mentira, deberíamos saber mucho más. Y yo tengo una pregunta para el arquitecto. Es decir, todos sabemos o conocemos o intuimos el riesgo que supone el radón, el problema que puede acarrear a las personas, pero lo cierto es que vivimos en un pueblo construido sobre granito, con granito y verticalmente en granito. Entonces la cuestión es, hablabas del estudio y del análisis, pero realmente a efectos prácticos, ¿cuál sería el trabajo que tendríamos que hacer la Administración para actuar sobre los edificios ya existentes y sobre los futuros? Bueno, pues mira, la incidencia que puede tener el gas
en los seres humanos dentro de ámbitos construidos, sea laborales o residenciales, no depende tanto, como apunté antes, de los materiales de construcción, que sí inciden, porque los propios materiales de construcción en su fabricación añaden componentes ricos en este gas, entonces es inevitable que incidan, pero no tanto ni de lejos como la naturaleza litológica del suelo. Entonces, dependiendo del suelo en el que esté la edificación cimentada y, lo más importante, la relación que guarde la edificación con ese suelo, y en este sentido hablamos del aislamiento, vas a tener un nivel mayor o menor de gas en el interior. Entonces, la primera medida pasa por animar a la gente a hacer mediciones. Yo creo que no es excesivo el coste de un detector por 45 euros más IVA. Vas a tener que poner un mínimo de 2, que con IVA son 120 euros. El laboratorio te va a facilitar una trazabilidad acreditada y a partir de la lectura, porque antes es hacer elucubraciones, a partir de esa lectura y de los datos que reflejen las trazas, pues será cuando habrá que ver qué medidas constructivas, dependiendo de la lectura. Evidentemente no es lo mismo dar una lectura de 500 BQs que de 1.500 o de 2.500. A partir de ese momento ya se estudiarán las medidas constructivas que pones en práctica para mitigar los efectos. Pero lo importante es que la gente mida, hay que empezar por medir y no caer en la tentación del alarmismo. De todo esto siempre hay que hablar, creo que con prudencia, y huir del alarmismo y del sensacionalismo. Es un gas con el que hemos convivido toda la vida y ahora no nos vamos a morir todos de cáncer. Lo que ocurre es que de un extremo al otro, al del escepticismo, y como es un gas inocuo, invisible y cuyos efectos no se notan, por desgracia, más que cuando ya no son irreparables, pues ignorarlo. Porque ignorar un problema, evidentemente, no hace que desaparezca. Muchas gracias a todos los ponentes. Me han gustado mucho las presentaciones. Yo tengo dos preguntas para el alcalde de Begonte y también para el representante del Concello de Ribadeo. Para el Concello de Ribadeo me llama mucho la atención que dentro de una política municipal, que entiendo que los concellos siempre tienen, les sobran sitios en donde gastar el dinero, pero que priorice, en este caso, la expropiación a lo mejor de franjas costeras, a lo mejor frente a poder hacer un parque infantil, etcétera. Si esto ha sido muy costoso, cómo se afrontó dentro de lo que es la política municipal. Y para el alcalde de Begonte, si usted cree que un concello gallego estándar del tamaño de Begonte a nivel de administración está suficientemente preparado para desarrollar proyectos, hablo de un concello medio, para desarrollar proyectos como el que se ha llevado a cabo en Begonte, que entiendo que exige una lectura de la legislación, una experiencia técnica que desde mi desconocimiento me parece compleja y demás, ¿no? Estos son mis dos. Sí, como indiqué, sí que es de valorar, porque al final son muchos los problemas que hay en el ámbito local y reunir una gran cantidad de esfuerzo en este tipo de actuaciones sí que es de valorar. La primera expropiación no estaba yo en el ayuntamiento, la segunda sí que ya fue con una subvención europea, con un LIFE, que sufragó completamente esta expropiación y de hecho la valoración que se hace es muy positiva porque estamos en una tercera fase, esta vez en la zona de Catedrais, con un nuevo LIFE, un LIFE global, también de la mano de la Universidad de Santiago de Compostela a través del IVADER. Y por poner cifras, pues esta vez estamos hablando de 200.000 euros en expropiaciones, pero bueno, la verdad que con esa fuente de financiamiento externo pues se facilita lo que es el ámbito económico en ese sentido. Ben, eu diría que se fomos capaces de facelo un concello pequeno como é Begonte, sin coñecementos, o único coñecemento que tiñamos, e eu como propio alcalde son veterinario, co cual coñecemento técnico ningún, pero bueno, sí que tens que ter esa sensibilidade ou esa aposta por enerxías renovables, non?
e despois buscar asesoramento técnico. Nos fomos capaces de buscar, como decía, o socio tecnolóxico que máis inteligencia, que nos axudou a desenrolar o proxecto, a executalo e incluso a buscar o financiamento tamén, foi fundamental. Pero, bueno, aí sí que vexo unha eiva obvia, sobre todo ata agora, non? Desde a Administración e, sobre todo, desde o Ministerio para a Transición Ecolóxica, non? Si, por unha parte, potenciamos este tipo de proxectos e a través de fondos europeos se está financiando, como foi a convocatoria C Implementa 1, a C Implementa 2, 3, 4 e 5, a partir de ese momento creáronse e se crearon en distintos puntos en toda España as OTCs, Oficinas de Transformación Comunitaria, que a súa función é asesorar técnicamente, xurídicamente, no desenrolo este tipo de proxectos destas comunidades. Pero é que esas OTCs puxeronse en marcha neste último ano, co cal, para nós, xa non tivemos ningún tipo de axuda. Fomos a cegas, prácticamente. Por iso, aínda máis o mérito de conseguir leválo a cabo e por iso comentaba na miña exposición que moitos deses proxectos se quedaron. O sea, que se puxeron o carro antes cos bois. Si tiñamos o primeiro que tiñamos que haber feito era implantar esas oficinas, despois que esas asesoraran e, sobre todo, o máis importante, como digo, sobre todo en territorio como en Galicia ou nos concellos do rural, esa modificación legislativa para poder implantar, porque nós, como se vía no vídeo, tivemos que utilizar unha parcela de polígono industrial para colocar en chan esas placas solares para podernos ir, porque nas parcelas de suelo industrial sí que te vas a un radio de 2 kilómetros. Sin embargo, no solo rústico, como dicía, que é factible, hai moito solo en Galicia, moito desaproveitado, e sobre todo as comunidades de montes teñen moito terreo, incluso é moito máis productivo e moito máis interesante destinalo a colocar placas solares que a plantar eucaliptos. Pois, lamentablemente, non pode ser por esa modificación e que a lei do suelo o permite. Bo día. Eu teño unha pregunta para os 4, pero primeiro quería facer unha reflexión respecto ao radón. Que facemos? O primeiro medir e despois cesación tabáquica. O efecto fronte ao cancro de pulmón da cantidade de radón que existe nas vivendas e o tabaquismo é espectacular. O risco aumenta dunha maneira espectacular. Entón, o primeiro que podemos facer é a cesación tabáquica, fomentar que todos os veciños e veciñas deixen de fumar. E despois, agora sí coa pregunta, quería o primeiro que dixestes e comentástedes todos por encima foi o financiamento. Gustaríame que explicarades un pouquiño máis como foi conseguir eses cartos, porque sen cartos non son posibles os proxectos, pero cada un de vos comentou unha vía de financiamento diferente. Eu si quería poderades completar un poquinho máis e, sobre todo, como coñecéstedes esa vía de financiamento e cal foi o procedimento. Moitas grazas. Vale. Pois, nós dende o Concello da Bola, somos un concello moi pequeniño, con moi poucos habitantes, entón o que facemos é constantemente buscar as subvencións que se nos adaptan ao que temos en mente para realizar e que non podemos solicitar. Entón, nun destes casos, dimos con unha subvención que era para reservas da biosfera. O Concello da Bola está na reserva da biosfera área de Allariz. Entón, realizamos a memoria do bosque comestible para poder aproveitar ese terreo municipal e concederona. Así de simple. Foi, a verdade que o meu caso foi moi sencillo, porque xa tiñamos esa idea e deu a casualidade que saliu unha subvención que se nos adaptaba e podemos solicitala. Non tuvo moita máis complicación. Maside temos unha poboación que non chega aos 3.000 habitantes. No convenio que asináramos no 21 co laboratorio, evidentemente o laboratorio asumía unha parte do coste, outra eran fondos municipais.
pero iso sabe o ben Alberto, que está aquí presente, iso daría para outra palestra. Prefiero non entrar en... É unha tarefa moi ardua. Eu que a través do campo do urbanismo teño unha relación moi estreita cos alcaldes e alcaldesas da miña comarca, incluso tratei de exportar o esquema a outros concellos, e a barreira máis grande non é a económica, porque non é excesivamente costoso elaborar un mapa do radon municipal. É a social, é o temor por parte dos dirixentes e dos xestores locais a caer nun alarmismo social. Entón, ese é o primeiro muro que probablemente hai que derrubar. Pero, bueno, incidindo na resposta, fondos locais. No noso caso, a verdade que non o expliquei moito porque para falar do noso proxecto casi necesitaríamos a mañá inteira ou incluso o día inteira para todos os problemas e, sobre todo, de financiamento, que é importante, porque estamos a falar de 1,5 millón de euros. Se o IDAE nos financia 1,5 millón no proxecto final que se executou, hai que buscar ese 1,5 millón máis. E o normal sería que as entidades financieras apostasen por poñer ese diñeiro. Non, pero en este caso non foi. E foi a través do socio tecnolóxico, como decía, Más Inteligencia, que buscou financiamento privado. E iso como se vai a pagar? Porque, como dicía antes, os socios que formamos parte, tanto o Concello como particulares e pequenas e medianas empresas, non van a poñer ni un só euro, non? E iso como se financia? Lóxicamente, ninguén regala nada, financiase co aforro, coa amortización das instalacións. Si o aforro que pretendemos conseguir que sexa no final no 80-90% da factura eléctrica producindo a nosa propia electricidade, ese aforro conseguirase cando se acabe a financiación, cando se acabe a amortización de todos os activos. E iso estamos falando nun horizonte de entre 8 e 10 anos. Como influye? Pois influye un pouco na decisión que tomemos os socios, porque, lóxicamente, cada veciño, cada socio entra libre voluntariamente a formar parte desta asociación e deste mercado local. Como dicía, unha enerxía que non paga peaxes, non paga impostos, e a factura, o consumidor, en este caso, o socio, paga un único recibo, onde aí paga o seu consumo e vai con uns coeficientes de reparto dependendo se é productor ou non é productor, ou cede cubertas ou non cede cubertas, e aí nós decidimos que temos a capacidade en esa asociación para decidir o precio que se establece da electricidade cada ano, que varía un pouco en función dos costes da electricidade e do aforro que pretendamos establecer. Se, lóxicamente, decidimos que a enerxía sea máis barata, vámonos a ir a un período de amortización máis longo. Se decidimos pagar un pouco máis o recibo os primeiros anos, vamos a amortizar antes, co cal está un pouco en función da gobernanza desa asociación, non? Pero o importante que era sacar adiante o proxecto ese se o que o conseguimos. Despois, que sexa un horizonte máis ou menos longo, irémolo decidindo ano tras ano e en función tamén, porque ten un obxectivo social, que é loitar contra a pobreza enerxética e que o Concello forme parte daí, esa xente que está en risco de exclusión ou en pobreza enerxética que non ten para pagar esa factura eléctrica, se decidimos colaborar e o espírito era ese, tamén vamos a alongar un pouquiño máis, non? Pero é algo que non nos preocupa e que o obxectivo, tanto medioambiental como económico, que perseguíamos con este proxecto, eu creo que está conseguido e acabado. No noso caso, realmente foi moi importante contar co apoio do IBADER da Universidade de Santiago de Compostela, tanto por o asesoramento técnico, como despois por contar con nós en proxectos como o LIFE, que ao final é unha fonte de financiamento moi grande para poder facer as actuacións máis ambiciosas. Por suposto, tamén contar co Servicio Provincial de Costas en Lugo, os recursos que poden ter para invertir en Ribadeo, que poidan pedirlles que o destinen a este tipo de actuacións, e despois estar día a día pendente do DOGA, todas as liñas de subvención que poidan encaixar, como dixen, de patrimonio natural, as de Rede Natura, as de Reserva da Biosfera,
mesmo liñas de envelhecemento litoral de turismo, son tamén moi importantes para o mantemento, porque é tan importante facer este tipo de actuacións como poder despois mantelas no tempo. Entón, é un pouco por onde nos guiamos a hora de actuar. Bueno, bo día a todos e todas. Para min sodes uns héroes, porque o que comentaba, non hai proxectos sin financiamento e buscar esos financiamentos é unha tarefa ardua totalmente, non? Recollendo o que Óscar comentaba, temos que decir que Galicia ten conciencia total do que dentro da Xunta de Galicia fixemos que nombraches a estrategia Reduce Radón, a primeira estrategia que se fai en España a nivel regional. O día 7 fará un ano que se presentou e creemos que xa se están avanzando en algunhas cousas, pero vamos, esa estrategia nace, ademais foi en colaboración tamén co Departamento de Medicina Preventiva da Universidade, para concienciar, para informar e para formar tamén a toda a cidadanía galega de que temos isto aquí en Galicia, como ti decías, convivimos con el desde fai moito tempo, non hai que alarmar, pero sí que hai que informar. Temos que ser conscientes do que temos, non? E como podemos minimizalo, sobre todo, non? Eu tiña despois tamén unha pregunta para Lucía. Cando se fai estes tipos de bosques, as especies que teñen en conta, entendo, a biodiversidade da zona, ou se utilizan especies distintas que podan fomentar esa outra biodiversidade, non? Porque, a ver, pareceme moi importante que sexan dentro, que non se vayan especies que non se deran nesa zona noutras épocas, quero decir, que sexan especies autóctonas, non, para fomentar esa biodiversidade. Pois, principalmente, tuvemos en conta manter as especies autóctonas, introducir un pouquiño as froiteiras que ao final empregaban os veciños da zona, para promover, ter un pouquiño máis, igual algunha variedade de mazá diferente, de cerdeira, pero ao final sempre o mesmo tipo de froita que se adoita dar na zona, sobre todo polas condicións que necesitan esas árbores para desenvolverse. Sabemos que temos unha temperatura en Ourense complicada, de moito calor no brao e moito frío no inverno, entón, esas especies que poden aguantar as xiadas e que no brao aguantan regando, porque ese é un dos problemas que tuvemos no proxecto, que había que regar os árboles, pero non era un sitio con suministro de auga, entón había que regar cunha cisterna, e non podías estar regando todos os días, entón tuvemos que ter en conta que tamén aguantaran esas condicións. Creo que Araceli tenía una duda por ahí. Yo quería agradecerle a todos los ponentes lo que nos habéis enseñado, que estáis haciendo en vuestros concellos, pero voy a centrarme en dos de las personas. Una es Lucía con su bosque comestible. ¿Cuánto es un bosque comestible? Es decir, ¿alguien en su finca puede hacer un bosque? Esa es una pregunta. ¿Cuánto es un bosque? ¿Y qué es lo que puede hacer a lo mejor un particular? No solo el concello. Entiendo que esto también está destinado a la ciudadanía. Y la segunda cuestión era para el arquitecto, con respecto al radón. Casi todas las personas ahora tenemos móviles con aplicaciones, con apps, y mucha gente tiene medidores de la calidad del aire en casa, y hay medidores del gas radón para oficinas y domicilios vinculados a apps. Y la pregunta es si te consta si esos medidores que hay en el mercado, esas aplicaciones que hay en el mercado son eficientes, reúnen los requisitos que debería de tener una medición, y si cabría la posibilidad de que la ciudadanía pueda tener esas apps y a lo mejor con subvenciones, de manera que puedan participar sus datos
para que se pueda hacer un seguimiento de cómo está siendo la calidad en domicilios sin que figuren los datos. Si eso lo podríais haber mirado en algún momento, las nuevas tecnologías para calidad del aire. Con respecto á pregunta do bosque comestible, pois sí, calquer particular podría realizar na súa casa, ao final un conxunto de unha masa vegetal, pois tú na túa finca podes crear un bosque comestible, crear esa relación de diferentes froiteiras e diferentes ervas comestibles e diferentes especies que che aporten esa variedade. Entón, cada un no seu domicilio, claro que o pode realizar. De feito, moita xente xa conta con un sin denominalo como tal. Teño unha finca na que metín froiteiras, teño romero e lavanda, eso xa é un bosque comestible. Pero, claro, falta a parte de que os bosques como tal mantéñense por si solos. Non nos fan falta esas podas constantemente para que o arboliño sea redondo, nin esas cousiñas. Entón, témolos, pero seguimos manténdoos, que podrían manterse de por sí sós. Non sei se respondo a tua pregunta. Bueno, mira, este es un tema que bueno, no hay tiempo, y entonces antes, incluso en la propia presentación mínima, tenía intención de hablar de ello. Bueno, una cosa tiene que quedar clara, al menos en lo que a mi persona concierne y lo que es una opinión totalmente sesgada y particular mía. Acudir a la hora de medir algo que no sea laboratorio de Garradón de Galicia es como no medir. Para mí. Hay que huir y evitar de estas empresas contratistas, humedad no sé qué, milagros no sé cuánto. Le resolvemos todo por 4 euros y en 4 días. En casi todos los campos profesionales la información es poder. En este caso, la información también se traduce en costes, en dinero. La palabra clave es fiabilidad. Decía antes que había que normativamente recoger y diferenciar lo que es la mediación de la remediación para evitar conflictos de intereses. No es que hoy la industria no te facilite instrumentos para realizar tú misma las mediciones en casa, o una empresa que tiras de listín telefónico y seguro que aparecen infinidad de empresas que se ofrecen a hacerte la medición. El negocio, si hablas con ellos, y si ellos cuando hablan contigo son sinceros y honestos, te dirán que el negocio empresarial no está en la medición. La medición apenas deja beneficios. Entre lo que cuesta el detector, los desplazamientos y los honorarios que puedes cobrarle al administrado, el negocio donde está es realmente después en las obras constructivas que te dicen que son necesarias para mitigar los efectos del radón. Entonces, aquí la cuestión trascendental es la trazabilidad, es hacer una lectura fiable, honesta y real. Yo he contado desde el primer día con el laboratorio de gas radón, contaré mientras la vida me lleve por estas tareas y a quien me pregunte siempre le aconsejaré acudir al laboratorio de gas radón de Galicia y huir en la medida que puedan de soluciones técnicos, arquitectos, aparejadores y empresas de la construcción varias que ofrecen soluciones milagrosas. Todo parte de una lectura honesta, de una medición real. Y para eso yo acudiría a un laboratorio acreditado. Igual que si yo tengo una dolencia, una doenza na miña saúde, non vou a un curandeiro. Acuda a un profesional, a unha persoa como a calquera das que estades aquí, a unha persoa do mundo da sanidade, a unha persoa de ciencia. É o que podo dicirche. Bueno, pues muchas gracias de nuevo, Óscar, por ponernos colorados. Creo que con esta última intervención, a no ser que habría tiempo para una pregunta rápida, si no, nos movemos todos al descanso de café o no sé qué tenéis preparado. Hay también una pregunta. Venga.
Hola, buenos días. Yo soy Isabel del Ayuntamiento de Astrada y, bueno, simplemente quería decir que estoy completamente de acuerdo con Óscar. Es decir, que nosotros hemos hecho también un trabajo de medición de radón tanto en locales municipales como en domicilios, y la fiabilidad, las garantías, la eficacia está en el laboratorio de radón. Lo tengo clarísimo, desde luego. Simplemente quería decir eso. Y agradecerle al doctor Ruano toda su ayuda y a todo su equipo. Gracias. Muchas gracias. Última intervención. Bueno, en este caso serían dos preguntas. Una para el bosque de alimentos. Si se para ahí el proyecto de la bola o si va a seguir continuando buscando más espacios y más zonas. Y la otra, me entra mucha curiosidad que no hayan, ¿cómo os diría yo? Se hayan interesado las eléctricas que, bueno, sabemos todos el poder que tienen en este país, y no hayan querido intervenir de alguna manera en ese proyecto que hicieron ustedes en el ayuntamiento. Gracias. Bueno, pues con respecto al bosque comestible, pues la idea por ahora de las siguientes fases es ampliar el número de especies y trabajar con la zona que ya tenemos. Contemplamos pues, el día de mañana en diferentes partes del concello pois facer outro tipo de proxectos e introducir tamén diferentes especies vegetais para a adaptación ao cambio climático, pero como bosque comestible como tal, empregaremos esa tarea que xa temos e iremos traballando nela. No noso caso, eu creo que non. As empresas, de feito, este é un proxecto disruptivo con respecto ao mercado eléctrico que temos e o monopolio que hai en España. Co cual, pois que un concello sexa capaz de ser independente e autosuficiente enerxéticamente, non ter que depender da infraestructura eléctrica, de toda a produción e do monopolio que hai, pois ven pouco a facer algo distinto no mercado, non? Entón, eu creo que as eléctricas non apostan por eso, apostan por facelas eles e seguir vendendo a enerxía que producen, claro, a que producen eles mesmos, pero non o que facemos nós, non? Bueno, non teñen máis remedio, poñen todas as trabas. De feito, estas instalacións están feitas desde hai 9 meses e aínda estamos no último tramo para poder poñelo en marcha. A día de hoxe, vou dicir que aínda non estamos producindo ni un só kilovatio de enerxía eléctrica. Por 9 meses. Unha, pola autorización administrativa de industria, que eso xa o temos conseguido, pero a conexión á rede que teñen que facer as distribuidoras aínda non a temos, está se executando en este momento, estamos no último paso. E aí sí que poñen todas as trabas posibles e ralentizan para que non se faga. Pero ao final non lles queda máis remedio, pois ven por presións políticas, por estar petando todos os días na porta e pedindo por favor que se faga, incluso acudindo ao mercado nacional da competencia, para tratar de que dunha vez por todas pois den o brazo a torcer e faciliten as cousas, pero sí que poñen todas as trabas posibles para que se executen este tipo de proxectos. Bueno, pues ahora sí, muchísimas gracias a todos los ponentes. Ha sido extraordinaria esta mesa. Muchas gracias por venir y podemos ir ya así al descanso, al café. Through the pine. Am I wrong? Living with this self-infliction, like only I do.
clear now. Singing melodies in the dark. We were breathing summer air alone. I remember whispering hearts. I see it on my own. When I'm low, I get caught up. Feeling like I'm wide open. Can't see how it goes. Let it go, I don't want it. There's freedom I feel when I'm alone. It's taking me home. It's taking me home. I see it on my own. When I'm low, I get caught up. Feeling like I'm wide open. Can't see how it goes. Let it go, I don't want it. There's freedom I feel when I'm alone. It's taking me home. It's taking me home. It's taking me I can see you on your way now. Driving down the roads in my head. I can feel you switching lanes now. I hope you'll find your way back again. I see it on my own. When I'm low, I get caught up. Feeling like I'm wide open. Can't see how it goes. Let it go, I don't want it. There's freedom I feel when I'm alone. It's taking me home. It's taking me
Every time I try to overcomplicate it, I shouldn't ever have to feel this way. But every time I try to overcomplicate it, you come around and start to love me better. Every time I try to overcomplicate it, I shouldn't ever have to feel this way. But every time I try to overcomplicate it, you come around and start to love me better. Every time I try to I'm falling now, feeling another bruise. Oh, I got my heart always in black and blue. Now I'm thinking twice what I do and what I get myself into. Tell me now, will I lose? Show me now that it's you. Show me now that it's
hold me like it's out of style, and don't start spinning me around.
nights again. Faith, and you're in the middle. Babe, your heart is a rhythm. I'm changing pace to every sound again. 'Cause I'm holding on, and I can't let go. Yeah, we're holding on, but the times are changing. When it took so long just for me to see, I know. Still I'm holding on, but the times are changing. And say, how you treat me so good. Are we chasing? Paralyzed, you hurt me, you hurt me. You said it's complicated, so complicated. But we complicate it, don't we? Why can't I concentrate? It can be easy if we want, if we want. Babe, your heart is a rhythm, my rhythm. I'm changing pace to every sound again, to every sound again. 'Cause I'm holding on, and I can't let go. Yeah, we're holding on, but the times are changing. When it took so long just for me to see, I know. Still I'm holding on, but the times are changing. Hey, I beg you, make me better. Can't be less up. I got no answer. Fade and fade away into the dark. Oh, I don't mind. Been waiting for your love, a little spark begin to shine. I miss the inner light and how it starts to shine. But I don't mind, I don't mind. Start
Just
you've been getting your love from me, yeah. You found another, and that's okay if you're honest, babe. 'Cause I'm so in love with you, I don't need you to change. You're sublime, sublime, sublime. And I'm falling right into all the depth that I see in your eyes. Bueno, pois continuamos de novo con esta a última mesa, a segunda mesa que temos despois do interesante que estivo a primeira. Esta mesa é máis enfocada a un tema pois tradicional da saúde ambiental, como son a xestión da auga de consumo humano, ou augas reutilizadas, etc. Esperamos que sexa tan interesante, que seguro que vai a ser, como foi a anterior. Vamos a empezar xa, vamos moi ben de hora, o sea que vai haber tempo seguro tamén a moitas preguntas despois, entón vamos a empezar a ver o que nos contan, que é o máis importante. Con Eva Álvarez Expósito. Eva vai nos a presentar os casos de éxito da xestión comunitaria da auga no rural. Ela é arquitecta con máster integrado en urbanismo pola Escola Superior Gallaecia en Portugal e desde o 2017 colabora que nos vai a presentar, coa Asociación de Augas do Rural, que é Coxapo. Ela leva a área técnica, leva todo o tema de formación das comunidades de usuarios, asesoramentos en procesos de legalización e mellora das instalacións. Cando queiras, Eva, tes máis ou menos 15 minutos. Pois nada, é un placer hoxe estar aquí, poder compartir un pouco a nosa experiencia, o noso traballo que facemos dende a asociación. Un pouco vamos nos presentar quen somos. Somos unha asociación a nivel Galicia no que promovemos a xestión da auga comunitaria no rural. Agrupamos a casi 200 comunidades de auga entre 1.500 usuarios, o que nos dá un total dunha poboación abastecida no rural de 85.300 persoas. A nosa misión, sobre todo, é intentar colaborar entre concellos, organismos públicos, usuarios e as xuntas xestoras das comunidades de auga para conseguir mellorar a calidade da auga no rural. E a nosa experiencia, o que nos queremos fortalecer é a xestión con formación e coñecemento cumplindo a normativa, porque no rural existe moito descoñecemento no tema da auga. Ademais, tamén formamos parte dunha alianza europea que é a COUGAS, con países de Austria, Irlanda, Finlandia, onde a xestión comunitaria de auga é un exemplo e onde eles levan esta xestión realizándoa de forma profesional durante moitos máis anos que nós. E dende Europa o que intentamos é un pouco cambiar esas normativas e que se axusten un pouco á realidade, porque moitas veces legislamos, pero logo é moi difícil leválo a cabo. Nos non teríamos sentido sin Coxapo, sin a auga. Que a auga? Pois é un recurso natural, limitado, é público, pero non deixa de cotizar na bolsa desde o ano 2020, os dereitos sobre ela. Unha dos estigmas que nós sempre nos encontramos cando chegamos a campo é que a auga é de todos, a auga é gratis, que é un arraigo que teñen sobre todo a poboación do rural. Pero cabe decir que a auga é un recurso natural, pero a súa xestión non é gratuita. É unha frase que nos temos que intentar eliminar do pensamento galego. No caso de Galicia, a xestión do abastecemento de augas no rural se
Galicia conta con unha poboación de aproximadamente 2.700.000 persoas, dos cales o 35,7% habita nas cidades, vale? Nas 7 principais cidades, o cal nos dan unha porcentaxe do rural de 64,3%. Neste mapa podemos ver desde os verdes máis intensos, que son os concellos máis rurais, aos vermellos, que son as cidades máis pobladas. Cabe destacar tamén que decir que, sobre todo, as zonas rurais son onde máis se necesita intervir e as zonas que están pegadas máis ás áreas urbanas pois son tamén cidades, son comunidades, son rural, pero non é tan rural como o rural, digamos, de interior. Os datos que figuran actualmente nos organismos de Conca é que aproximadamente só están legalizadas 2.600 traídas. É o que supoñen un 10% da auga comunal e outro 13% de pozos e mananciais. Tendo en conta estes datos, tendo en conta que o 36,7% se abastecen de redes de núcleos urbanos, temos que, extrapolando os datos, que un 42% son redes públicas. O outro 35% realmente son descoñecidos, entón os datos tampouco son reais e sí que habría que facer un estudio moito máis profundo da situación galega. Extrapolando todos esos datos cas poboacións, cos núcleos, nos darían aproximadamente 600.000 persoas que se abastecen con xestión privada, vale? Das cales, o 80% dese rural galego consumen auga sin control sanitario. Non é que a auga, ao mellor, non este nas condicións de potabilidade adecuadas, pero sí que non hai un control sanitario nin legal, porque existe no rural moitas comunidades debido aos procesos, á normativa complexa, que non están legalizadas. Isto tamén conleva un pouco a responsabilidade que, ao final, a lei de réximen local, as competencias non deixan de ser dos concellos ou das diputacións, dependendo o número de habitantes. Polo tanto, os concellos aquí sí que teñen moito que decir no tema da xestión de auga, aínda que ella fete a outros organismos, como pode ser Sanidade, como poden ser os organismos de Conca, pero sí que os concellos son os responsables directos e teñen que ser colaboradores para evitar esta situación. Por que decimos que son cómplices necesarios? Porque os concellos son esa administración que máis perto está do cidadano, son os que realmente coñecen a contorna, os problemas que teñen os veciños, cuáles son as súas necesidades. Moitos dos concellos sodes moi pequenos e non teñen accesos a recursos, non teñen capacidade financiera. Falaban antes que todos estes proxectos moitas veces viñan de capacidade financiera europea, externa. Pero sí que, a pesar de que non teñan esa capacidade financiera, ese recurso, sí que teñen eses medios ou poden axudar ao cidadán a conseguir ese recurso financiero. Debido á dispersión que temos en Galicia, do territorio, non queda outra que para ter todos e garantizar que a auga sexa potable, cooperar entre a veciñanza e os estamentos públicos. E eles tamén son os que teñen medios e ferramentas que poidan capacitar a esas persoas. Son moitas veces quen coñecen eses líderes do pobo, da parroquia, que pode liderar moitas veces un proxecto, porque ao final as traídas veciñais, a xestión da auga que necesita moitas veces non é a cantidad económica, senón tamén unha persoa que lidere e que o proxecto. Todo isto, todos estes factores que comentei previamente, levounos a desarrollar unha metodoloxía que permite abordar o abastecemento nas augas rurais. Nós, o primeiro que facemos para calquer proxecto, sexa ben para xestionar unha comunidade de usuarios, para poñela ao día, ou ben para un concello, porque traballamos tamén con concellos, é conectar.
o primeiro que debemos facer é conectar e explicarlle ao cidadán o que se vai facer, o que é formalo. É necesario esa complicidade para que vaya adiante. Despois, unha vez se lle explique a veciñanza, o que facemos é analizar. Analizar non só a nivel administrativo todos os trámites como están, senón tamén é necesario realizar unha inspección ás infraestructuras existentes das comunidades. É tamén acompañado sempre dunhas análisis. É moi necesario coñecer a contaminación do lugar, porque moitas veces vamos a querer reparar algo que, ao mellor, o custe analítico ou a calidade da auga é tan mala que esa comunidade é mellor buscarnos outra fonte de alimentación, outra fonte de catación que realmente recuperar. Entón, por iso sempre é moi importante ir sempre acompañado de análisis de augas con todos os componentes, o maior número de elementos posibles. Unha vez teñamos analizado toda esa documentación, o que facemos é reunirnos coa comunidade ou no cal lle explicamos como son as súas infraestructuras, como están formadas, e tamén lle explicamos un pouco cuáles son as súas necesidades, porque moitas veces as comunidades ou os que pretenden que eles teñen un problema de auga, pensan que hai que cambiar unhas tubaxes ou hai que... moitas veces esa non é a prioridade, porque a prioridade mellor pode ser que da igual que teñan unhas infraestructuras maravillosas se logo teñen unha auga que non é potable. Entón, moitas veces hai que axudarlles a priorizar cuáles son esas necesidades. Tamén isto é máis fácil transmitirlo ás xuntas directivas, pero non á cidadanía. Entón, moitas veces sí que se necesita ese apoio técnico tamén para transmitirlo aos seus usuarios. Unha vez teñamos a todo o mundo informado, todos sean conscientes da problemática, é moi importante planificar. Planificar dende a catación, nós sempre decimos que para nós o prioritario é desde a catación ao usuario final. Por que a catación? Porque se a auga que temos é de calidade, menos tratamentos, menos costes. Entón, para nós o prioritario sempre é garantizar a auga. A planificación tamén vai asociada á financiación. Aquí, anteriormente, na mesa anterior, sempre se falaba un pouco da financiación. O rural e os veciños fixeron as súas infraestructuras como puideron nos anos 70, pero non teñen moitas veces esa capacidade económica. A día de hoxe hai axudas, tanto da Xunta de Galicia como de Augas, ou os propios concellos implicados que lle aportan unhas pequenas cantidades que lle axudan a mellorar as súas infraestructuras. Polo tanto, moitas veces non hai querer facer todo de golpe, senón é intentar pouco a pouco, como vamos a ver despois nos exemplos, como se consigue iso nun período de 3-4 anos. Levan 30 anos sin facer as cousas, non van a pretender nun ano poñerse ao día. Decir que os modelos, que traballamos con modelos estandarizados, tanto para os tratamentos, para a realización de catacións, e estes modelos tamén os ofrecemos o Plan de Abastecemento Autónomo que sacou a Xunta, o sea, nós o que pretendemos sempre da asociación é compartir toda esta información con calquer persona, entidade que lle poida ser útil. Nos creemos que no intercambio de experiencias e coñecementos é onde realmente está o aprendemento. E unha vez teñamos claros cuáles son as prioridades, executamos as obras. Aquí se poden ver diferentes obras realizadas en diversas comunidades. Pero un dos puntos fundamentales para que funcione este tema, a autoxestión funcione, é que os directivos e os usuarios precisan un mínimo de formación. Necesitamos que a xente do rural este formada e sepa, moitas veces eles non tratan a auga porque non saben ou non queren, non, é porque eles descoñecen o estado real de como se encontran as súas instalacións. Entón, sí que aquí é unha labor moi importante social dende a
as administracións que hai que facer esa labor para que a veciñanza sexa conscientes. Non só tamén fomentar os directivos aos usuarios, senón tamén os seus posibles mantedores das instalacións, fontaneiros, persoas que teñan contacto e que lles axuden as traídas a realizar esa labor, esa xestión, pois moitas veces non o fan mellor porque tampouco non saben. Entón, é importante formar en todas as direccións. E educar. Sobre todo isto o aprendemos das asociacións europeas. Para que este sistema sexa posible e que a autoxestión sexa fundamental, é necesario educar dende a escola nos valores medioambientais, no tratamento da auga, no que consumen, no medio ambiente. Entón, o que fomentamos é tamén que os miúdos, os cativos do rural, onde existen esas comunidades, poidan aprender e vexan os traballos que fan os seus pais, os seus avós, as persoas que están encargadas da xestión, e que abrir a torneira non é simplemente que saia auga e beber. A auga ten un proceso detrás para que ti poidas chegar a casa e bebela. Por último, non só formar e que teñan estas instalacións, senón é necesario acompañalos neste proceso, porque a normativa cada vez é moito máis extensa, é moi complexa. Entón, é necesario realmente un acompañamento desas persoas para que eles consigan levar adiante a súa xestión. Tamén é moi importante o control analítico. Claro está que actualmente o mantemento dun sistema de autoxestión coa normativa que cambiou no ano 2023 se volveu moito máis costoso. As analíticas subiron o coste moitísimo. Entón, sí que moitas veces hai que buscar fórmulas para intentar que todo isto sexa sostible, se poida levar a cabo, porque en moitos casos a única forma de abastecerse é a través de comunidades, porque a rede pública non pode chegar moitas veces, e sería inviable moitas veces que chega a todos os lados pola dispersión e os custes de mantemento. Entón, estes sistemas sí que poden ser unha alternativa viable. Aquí vos enseñamos un pouco de as imaxes o que nos encontramos cando vamos ao campo, e non sempre decimos que moitos veciños non saben o que beben. Por lo tanto, é moi importante sempre lle decimos que fotografíen. Esta imaxe parece dos anos 60, non. Esta imaxe pode ser de, non sei, hai 6 meses. Entón, isto é o que no rural moitas veces, cando vamos a campo, nos poñemos as botas o que nos encontramos. Pois as instalacións, non só nas catacións, senón os seus depósitos, as súas infraestruturas, os materiais non son adecuados sanitariamente. E agora vos vou falar un pouco dos exemplos, dos casos de que toda esta metodoloxía, nós o que procuramos desde Coxapo é sempre implementala unha comunidade en cada concello, porque sempre nos funcionou, e que se crea un efecto contaxio das demais, e que os meu veciño bebe auga de calidade, pois eu tamén quero chegar a ter esas instalacións. Entón, moitas veces o que buscamos é replicar eses modelos en sitios determinados, puntuais, para que exista un efecto contaxio. Aquí no primer caso temos o caso do Torrón. Para nós esta é unha traída situada en Tomiño. Para nós é o paradigma ideal, porque se abastecen de pozos, pero todos con enerxía, son autosuficientes, con enerxía de placas solares. Son unha comunidade que é moi concienciada co medio ambiente. Eles utilizan sistemas de desinfección por cloración, por ultravioleta, teñen diversos filtros antes de tratar a auga, e tamén está tan concienciada a poboación que teñen incluso co colexio rural, co CEIP, pois teñen
visitas escolares durante todo o ano e lle van ensinando aos nenos como se xestiona a auga. Pero non só tamén xa como se xestiona a auga, senón o entorno de protección, da catación. Entón, eles teñen, pois, xunto cas comunidades de montes, que son fundamentales, porque moitas veces todas estas instalacións están en comunidades de montes, pois teñen problemas, teñen convenios entre Comunidade de Montes, a traída veciñal e o cole, e levan os nenos pois a facer educación medioambiental, pois a plantar árbores, a cuidar o entorno, a ver a que se xestiona. Entón, eses nenos xa están moi concienciados e cando o día de mañá lle toque ter esa responsabilidade, eles van saber que é unha traída de auga e van saber ao que se teñen que enfrentar para xestionar. Entón, para nós este é o paradigma, porque non só é que está perfectamente sanitariamente as instalacións perfectas, senón tamén que xa empezan con programas educativos na xestión da auga e do entorno medioambiental. Outro exemplo que nós temos aquí é a Roca. Este quixen poñelo en Ponte Caldelas, porque esta era unha comunidade de 43 usuarios que moi envellecida, a persoa que levaba a traída ten 86 anos, unha persoa moi maior, e tiñan un problema de que eles, durante a maior parte do ano non tiñan auga. Entón, tiña que ser o propio Concello que lle suministrase auga ou eles pagar con fondos, con cartos de peto, para suministrar a auga en cisternas. Entón, as súas condicións, cando chegamos, estaban moi mal. No ano 2020 se falou se solicitou subvencións a Xunta de Galicia e Augas de Galicia, que entenderon a problemática, e sí que conseguimos en 4 anos estar no camiño de ter unhas boas instalacións. Ademais, forma parte dunha colaboración do proxecto europeo da Universidade de Coruña, que está instalando as medicións de caudais de auga, e aquí era unha zona moi interesante porque non había auga, só había auga nun punto determinado. Entón, cos xeólogos se conseguiu realizar un pozo, a Universidade pagou o pozo, a condición lle deixan recoller os datos de medicións e a comunidade se abastece de auga. Polo tanto, hai veces que hai que buscar esas formas non directas, pero querendo se pode conseguir. Decir que agora dende un dispositivo móvil que se lle enseñou tamén a esta persoa de 86 anos, el xestiona de non ter un móvil, pasou a ter un móvil realmente donde pode controlar os datos, pode controlar a altura, porque era un depósito moi difícil de acceso, non se podía ir todos os días. El agora, o señor, cas súas gráficas de consumo, de cloración, el xestiona a traída. Polo que é moi importante tamén estas novas tecnoloxías e formar a esa poboación que a veces decimos que unha persoa maior non é capaz si é capaz de xestionar. Temos outro exemplo en Costolla, que é o Carballiño. Aquí chegamos, é unha imaxe da primeira, temos un bote de cloración, no que se comprobou que esta comunidade chegou, que son 18 veciños, é un núcleo moi disperso, moi alonxado, non había outra forma de abastecerse. O problema que temos, como que temos en moitos concellos, que estaba ilegal. Entón, aquí non había forma posible de conseguir axuda financiera. Entón, o problema foi que primeiro tiñamos que legalizar as instalacións tal como estaban e logo refacer todo novamente con axudas, pero primeiro tiñamos que, neste caso, a persoa que dirixía a traída era unha persoa trasplantada, tiña problemas de riñón, de fígado, e ele estaba moi preocupado porque o seu médico lle avisou de que a auga que estaba consumindo non lle era boa e ele constantemente estaba no hospital. Entón, se lle conseguiu iso. Primeiramente, unha medida extraordinaria, con un gotero, se lle intentou desinfectar a auga manualmente, e despois sí que conseguiu xa o ter. Outro exemplo que temos aquí é unha comunidade de Pepito. Estas comunidades, temos un problema, que en Galicia tamén existen moitas comunidades que teñen depósitos individuais. Isto é porque no seu momento apareceron
para solucionar un problema cada veciño quixo poñer o seu depósito e a súa mangueira. Isto só se dá a partir de Pontevedra e cara a Coruña, normalmente en zonas de Lugo. O problema destas instalacións é que son moi obsoletas, pero temos de que dar unha solución, non hai outra. Entón, sí que Coxapo aquí tamén busca a solución deste tipo de instalacións e que se poidan clorar todos os depósitos, ainda que non é a solución ideal, pero algo é necesario para conseguir. Outro exemplo que temos aquí a Carlos, que foi o director de Abegondo, xunto con Sanidade, que colaboraron, pois tamén foi un programa que se fixo, un proxecto entre a comunidade, concello, organismos públicos, foi un proxecto Rural Life tamén, no que polo menos se conseguiu que os veciños a día de hoxe funcionan perfectamente. Indicar que todos os modelos que utilizamos, sempre utilizamos, podíamos utilizar cousas moito máis justificadas, sí, pero é necesario que o custe económico sexa real a situación. Entón, sempre utilizamos modelos estandarizados e que nos permita xestionar desde traídas moi pequeniñas a traídas moi grandes cos mesmos sistemas. E ben, para rematar, un dos retos que actualmente temos é contribuir a mellorar a calidade da auga, lograr o traspaso xeracional, porque é un problema que temos en Galicia, que a poboación é envellecida, formar os directivos e integrantes das comunidades. Temos un problema que é o cambio climático, isto nos vai cambiar todos os sistemas, non se o estamos notando nas comunidades que xestionamos ou que as catacións polo seu propio peso están a niveles de auga moi baixos. No verano teñen que tirar de pozos, polo tanto, sí que isto é un novo modelo que hai que replantearse moitas veces. Entendemos que os concellos non poden chegar a todas as esquinas do seu territorio, pero poden aliarse cos veciños para que todas as parroquias teñan auga, grazas aos modelos de autoxestión transparentes e democráticos e sempre cunha formación continua. E a nosa labor un pouco que facemos é vixiar, intervir e aportar a nosa experiencia para que intentamos presionar que as normativas se adapten un pouco, porque entendemos que é moi complexo para os veciños, pero tamén entendemos que é moi complexo para os concellos ou para outros organismos como pode ser Sanidade ou os organismos de Conca. Moitas grazas. A verdade é que unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Esas imaxes do que a veces non sabemos o que se bebe son impactantes. Dende logo, dende a Consellería de Sanidade, justamente dende a Inspección Farmacéutica de Saúde Pública, sabemos que estas cousas ás veces suceden e tamén nos estamos non solamente na inspección, senón que se fai moita labor de asesoramento nese caso. E ademais deixáchemes genial o de Abegondo, porque mira, xa justamente, agora vou presentar a Carlos Ameixenda Mosquera, que nos vai falar, neste caso, non desos proxectos que tivemos en colaboración e que foron logo despois replicados noutros concellos. El hoxe nos vai falar, é unha persona moi activa, sempre a queremos traer porque é dinámico o 100%, e hoxe nos vai falar de outro proxecto no que está involucrado, que é augas subterráneas procedentes da xondaxe con destino a abastecemento da población. Carlos é enxeñero agrónomo, é o enxeñero municipal do Concello de Abegondo, e, leva todas a coordinación e a dirección de todas as seguridade e saúde dos proxectos de obra de todo o que son as EDAR, as ETAP e demais. Carlos, cando queiras, máis ou menos 15 minutos. Vale. Pois, bo día a todos e a todas. Moitas grazas por convidarnos a participar. A verdade é que dichedes cun formato moi agradable. Eu estou pasándolo moi ben, escoitando os compañeiros e compañeiras de antes e tamén aos de agora, que estivo moi ben a presentación de Eva. E nada, eu veño a contar unha iniciativa pequena que estamos levando a cabo no noso municipio coa colaboración da Universidade da Coruña.
Vale, Nace, me poño de pé porque xa non dou leído aí o Sabou Bello, non me dá a vista. Nace de... Isto é o plan de seca do noso municipio, non? En Abegondo Abegondo é un pequeno concello que está na contorna da área metropolitana da Coruña, uns 20 kilómetros máis ou menos. Está moi ligada á auga porque, como vedes aí ao norte, isto é en Coro de Abegondo Cecebre, que é a fonte, o reservorio do abastecemento da área metropolitana, e dai beben casi 500.000 personas. Abegondo tamén fai referencia a un nome de orixe xermánico e fai referencia a Terra de Augas, e o certo é que a corporación, os veciños están moi sensibilizados co tema da auga. Entón, levan dende o ano 2009 máis ou menos, pois a corporación apostando fortemente por proxectos que intenten desenvolver iniciativas que se podan trasladar e tamén mellorar os nosos servizos, un pouco como piloto do que é o rural, non? Entón, despois destes anos de estudo e de proxectos, encontramos que o plan de seca, que é unha planificación obrigatoria para os concellos de máis de 20.000 habitantes, nós non o somos, pero podemos optar a subvencións de Augas de Galicia, é un formato moi bon para facer anotar as medidas que hai que adoptar para facer que os sistemas de abastecemento municipais sean resilientes e podan enfrentarse aos novos escenarios que parece que nos vai enfrentar o novo clima, non? Que parece que, vai chover menos en verano, está chovendo menos en verano, o ano hidrolóxico, que teóricamente comeza en outubro, como sabedes, pois se alonga un poquinho máis ao final, o estrés hídrico é maior, e o que estamos vendo que os sistemas de abastecemento, non só os veciñais, sino tamén os municipais, que moitas veces aproveitan augas, ou casi sempre, augas superficiais, pois non están preparados para ofrecer ese servicio básico que é o abastecemento de auga potable. Entón, nos utilizamos esta ferramenta, que era o Plan Municipal de Emerxencia e Xestión de Seca, para meter todas estas actuacións que son necesarias para, como vos decía, aumentar a resiliencia. Entón, estas son as accións que temos que levar a cabo en estado de normalidade. Isto é cando hai auga, é dicir, cando temos tempo para traballar, non temos que estar por aí apagando lumes, é un pouquiño o que eu debería de ir facendo no meu día a día. Entón, hoxe vamos a falar desta, que é estudo de captacións complementarias, que é a N14. Vale. Isto é a táboa no que aparece esquecime dunha cosa. Nesta foto viades que aquí temos o Encoro de Abegondo de Cebre. O noso municipio ten aquí, entre estas dúas parroquias, un pequeno encoro que é o encoro que abastece aos veciños, os 5.000 veciños de Abegondo. É aproximadamente 100 veces menor que o de Cecebre. Cecebre ten, creo que 24 hectómetros cúbicos, nos temos 0,24, eles abastecen a 500.000, nos a 5.000, pero os problemas, aínda que a unha escala 100 veces menor, son moi similares, non? De feito, os niveis van paralelos, os niveis da auga, non? É divertido, as cosas que suceden entre un abastecemento urbano ou periurbano e o noso tan rural, non? Aí tedes as cotas, non? Eu diariamente tengo que ir anotando a que nivel estamos para ver en que situación de alerta estamos. Este sería a medida de onte, que estamos a 275, como vedes estamos en prealerta, que non hai moito que facer, pero hai que ter en conta que a augas vai para baixo, vai se acabando, e igual hai que empezar a implementar medidas para disminuir o consumo, o que seña. O tema é que, por exemplo, aquí no ano 2022, tamén en outubro, chegamos a este nivel de 35%. Ainda quedaba auga, pero o problema é que a calidade da auga baixa
conforme baixa a cota da lámina, vale? A anoxia, en verán, a auga por debaixo dun nivel, pois xa non se move, entonces se producen reaccións en falta de oxígeno e fan que a calidade da auga baixe, non? E ademais temos outro problema que é común a todos os encoros, que é a eutrofización, e tamén as floracións de cianobacterias, non? Entón, sabedes que en aguas estancadas, no que hai un aporte de nutrientes, pois aparecen estes organismos que o problema é que, ademais de facer un verde moi bonito as augas, tamén generan unha toxina que é un problemón en caso de que chegue as augas ao abastecemento. Entón, o municipio está traballando na mellora da TAP por si algún día que non chegou nunca a toxina auga bruta, non, para poder tratala. Pero paralelamente estamos tamén traballando en medidas preventivas para que, en caso de que a auga baixe moito ou apareza esa cianobacteria e non a podamos tratar, podamos ter unha captación complementaria. Vale, a outra motivación deste proxecto de investigación de augas subterráneas que vos estou presentando, este é o plan director do abastecemento do noso municipio. Como vedes, o vermello son as redes municipais. E temos incorporadas tamén redes veciñais, como unha delas a que explicaba antes Eva, non? E temos esta outra, por exemplo, que aquí os veciños non teñen acceso a auga potable porque a cota é superior ao depósito de cabeceira daqui. Entón, como un sistema de abastecemento por gravidade, non teñen posibilidade, non? Entón, estamos buscando zonas de captacións de auga subterránea para poder facer unha traída como a que veíamos antes, pero neste caso xestionado polo municipio, o sea, titularidade municipal, porque un dos problemas que nos llevemos o tema das comunidades, das traídas veciñais, que é un sistema perfecto, sempre cando haxa xente que o quera levar. Como cada vez nos volvemos máis egoístas, pois traballar dun xeito desinteresado pola comunidade, desgraciadamente, se está a perder, non? Entón, hai núcleos nos que os veciños, a pesar de tener traídas veciñais que son viables técnicamente, non a desenvolven porque non o queren facer, non queren asumir esa responsabilidade ni ese traballo. En fin, que entón ocupalle o Concello esa labor porque é administración competente en abastecemento domiciliario. En fin, rollos. Este é o proxecto que vos veño a presentar, que polo de agora é un papel, porque non fixemos todavía ningunha obra, non? O que fixemos foi o proxecto de obra para poder pedirlle autorización a Augas de Galicia. Sei que, non sei se en toda Galicia, pero sei que no norte, na zona norte de Augas de Galicia, a primeira vez que se fai un proxecto de investigación de augas subterráneas con destino á poboación, non? Entón, tiñan bastante interese, porque supoño que co tempo isto se desenvolverá polas necesidades que víamos antes e polo cambio climático, e que, claro, o Concello de Coruña, por exemplo, que falábamos antes do seu sistema de abastecemento con Coro de Abegondo de Cebre, que tamén ten problemas de déficit de auga como nós, ou podría telos, pois ten o lago de Encrobas augas arriba, que era unha antigua mina que agora se convertiu en lago e que probablemente se poda aproveitar como plan B en caso de que falte auga. Pero os municipios máis pequenos temos que mirar as augas subterráneas, porque facer un encoro ou ese tipo de obras xa de orzamentos moi superiores pois non está dentro das nosas posibilidades, non? Entón, as augas subterráneas son un recurso do que históricamente e que explican a dispersión que existe en Galicia. Quero dicir, en Galicia, o que falaba antes Óscar da dispersión que temos é resultado de que podemos obter agua en casi calquera sitio. O sea, facer un pozo
é raro que non obteñas auga. Por eso hai casas en todos lados, porque se poden dotar por sistemas autónomos de servicios básicos como, pues ahora ya incluso electricidad, es decir, que en fin, que el agua subterránea parece lo lógico para un municipio pequeño. Entonces, vamos a hacer la elección de los lugares de donde vamos a facer os pozos foi determinada por o Grupo de Hidroxeoloxía da Universidade da Coruña. Imos facer catro sondaxes aquí na contorna do encoro de Beche, por cercanía tamén a Etape, despois así se minimiza un pouco a obra civil que hai que facer. Isto que non se aprecia moi ben é aquí hai un rego que se chama Rego Manteiga, que xusto onde nace, eu creo que fora un pouco a tiro fixo, non? Donde nacen os ríos aí neses diques e as nacentes, non? Suele ser donde hai evidencias de mananciais, onde hai abundancia de augas subterráneas. Este sería o de abaixo para eses 4 núcleos que vos decía antes que non tiñan auga municipal, e os outros serían para o sistema xa existente coa ETAP e o depósito de Cabeceira. Este sería un pouquiño un perfil do tipo de sondaxe que vamos facer, con selado sanitario, os pozos, a maior parte das veces fanse mal, porque non se sellan. Hai unha zona que está insaturada, que o nivel vai subindo, baixando, o nivel freático, e esta zona que está insaturada hai que selala moi ben, porque senón os aportes de auga superficial contaminan o pozo. Entón hai que facerlle unha cousa barata, que é como unha especie de selado de mortero, para que esas fracturas que aparecen cando se fai a sondaxe, pois impidan que entren augas de origen superficial. Despois o que faremos será protexer o que é a área de captación. Temos unha ordenanza no municipio que xa aprobamos fai anos para protexer as captacións que están legalizadas e que dan abastecemento ás traídas veciñais. Agora utilizamos tamén para a municipal. Esta é a ordenanza. Paralelamente estamos a traballar, como ves, a nosa vacía, non sei como vi de tempo, estendime moito. Vou ben. 2 minutos. Xa rematei. Esta é a vacía do noso encoro, é moi pequeniña, ten 230 hectáreas, e como vedes, estas manchas marrón, que o color non é por capricho, senón que son parcelas que están utilizadas pola Xunta de Galicia a explotacións suxeitas a autorización ambiental integrada a botar xurros aquí. Es decir, aquí nun dos afluentes do noso rego pódese botar xurro. Tamén atopamos algunha outra captación de agua subterránea que tamén estaba autorizada a finca para botar xurro. E como vedes tamén as plantacións son casi todas de eucaliptos, que é unha planta que non é moi boa para auga, porque demanda moita. Entón, temos pensado 2 cousas. Unha, facer unha ordenación desta área para escoller uns usos e unhas especies máis adecuadas para a xestión hídrica. Estivo moi ben antes a presentación do bosque comestible, un poquinho nese senso. E despois tamén facer unha ordenanza específica para a nosa vacía de impedir, a pesar de que está autorizada, que se bote xurros na nosa conca. Xa preguntamos en augas se éramos competentes, non está moi claro, pero por se acaso vamos facer. Despois, a ver se non nos corren os veciños a gorrazos. Pero, bueno, hai que facelo, porque como veíamos antes, se aportan nutrientes e chegan aquí, despois xa van a hacer liada, que eles beben auga, o sea, son os primeiros interesados. O problema, además, dos eucaliptos é que estas fincas tamén poden ser que estén autorizadas, son eucaliptos, e non hai forma de meter o camión coa cisterna. Entón, o que fan é botala polo rego.
O sea, unhas cafradas, o tema do Zudre é un problemón. Bueno, xa non digo nada máis. Moitas gracias por escoitarme a chapa. Moitas gracias, Carlos. O cambio climático sí que nos vai facer estes proxectos máis a menudo. Eu creo que vai ser outro proxecto de éxito, seguro. Bueno, agora pasamos á terceira ponencia desta mesa. Neste caso, Vanessa Paramá ou Parama? Paramá. No programa tedes que viña Leticia, pero bueno, non puido vir, e ven perfectamente Vanessa. Vainos a falar dun proxecto no Concello da Rúa Auga, que é un proxecto de economía circular na comarca de Valdeorras. Vanessa é bióloga, máster en biotecnoloxía avanzada e en bioinformática, e tamén é a responsable dos proxectos de Cetaqua Galicia, que participan varios proxectos de I+D+I. Pois nada, cando queiras, Vanessa, adiante. Moitas grazas. Nada, primeiro dar as grazas a todas as persoas que organizaste estas xornadas. É un placer poder presentarvos aquí Rúa Auga. Para darvos un pouco de contexto, Rúa Auga é unha das 3 finalistas de unha iniciativa chamada Demos, promovido pola Fundación Cotec, que o que querían era medir o impacto social da economía circular en municipios rurais. Neste caso, Rúa Auga está formado por un modelo público-privada, o consorcio está formado por o Consorcio de Augas de Valdeorras, Auca Ourense e Cetaqua Galicia, pero tamén estaban asociados o Concello da Rúa, a Diputación de Ourense, a Ruta de Valdoviños e tamén a Denominación de Orixe de Valdeorras. Pero tamén quería facer unha mención especial aos veciños e veciñas da Rúa, porque sin eles, como veredes máis adiante, sería imposible, ou polo menos non sería igual este proxecto. Por que a Rúa? Bueno, como comentaba, a iniciativa de Cotec era traballar en municipios pequenos, neste caso menos de 5.000 habitantes, a Rúa actualmente ten uns 4.100 habitantes aproximadamente, ten un reto, que é a escasez hídrica. Pola súa orografía bastante particular, fai que moitas das borrascas non permitan entrar, as precipitacións son máis baixas. Tamén ten unha actividade económica, sobre todo na agricultura, o que fai que necesiten uns recursos hídricos bastante elevados. Como moitos dos municipios rurais deste país, pois o crecemento vegetativo é negativo, é dicir, a población está moi avellentada e a idade media é de uns 52 anos. Isto fixo que Miteco no 2022 puxo a Rúa como un dos municipios con maiores problemas en sequía, e foi ese ano, no 2022, onde hubo restriccións de auga só para usos primarios, deixando así o rego de xardíns ou de ocio completamente prohibidos. A parte, como ben sabedes, este ano foi un dos grandes problemas en Valdeorras, os incendios que houve ali, e isto levase ocorrendo desde fai moitos anos. E máis, no 2022 hubo unha oleada tamén moi grande de incendios, e foi aí cando a Deputación de Ourense e o Concello da Rúa decidiron tomar solucións e buscar solucións en economía circular. E aí foi onde surxiu Rúa Auga. Cal foi a proposta pola nosa parte? Traballar nos 3 pilares, é dicir, enerxía, auga e residuos. Por unha parte, propuxemos valorar as augas residuais da EDAR e producir auga regenerada, cos fangos da EDAR producir compostaxe e todo isto autoabastecido por paneis solares. No pilar da auga, durante estes 2 anos, houve un cambio bastante significativo e que se aceptouse o novo Real Decreto 1800-2024, que fixo que os requisitos foran máis estrictos. Tamén, ademais, puxeron novos indicadores microbiolóxicos. Como contaba a compañeira, as analíticas encarecéronse, máis estrictos. Pero, no noso caso, o noso tren de tratamento formado por un filtro de arena, unha ultrafiltración e cloración, superouno, e máis... Que se apagou a tele. Pero, eu sigo, non hai problema. Ademais, o novo Real Decreto, no plan de xestión do risco, é necesario facer unha validación analítica de máis de 3 meses que superou sen problemas durante este ano,
e é capaz de producir auga regenerada de calidades AA e UA, é dicir, tanto para riego vitivinícola como sistemas contra incendios, baldea de calles e riego de zonas verdes urbanas. Con isto, esas son dúas imaxes reais do tren de tratamento, máis de onde está o dispensador da auga regenerada, e ten unha capacidade de produción de uns 50-200 metros cúbicos diarios, que é, para máis ou menos, para ter unha idea, como regar 3 campos de fútbol diarios. Isto que facemos é facer menos presión nos acuíferos e que, polo menos, haya menos restriccións do uso cidadano. Por outro lado, a nivel de enerxía, puxemos 112 paneles na EDAR, que fixo que a ERA, que é a produción de auga regenerada, fora 100% abastecida con enerxía verde. E máis, todo o sobrante desa produción de enerxía solar tamén se utiliza na infraestructura da EDAR, reducindo así a huella de carbono e tamén utilizando unha enerxía verde. E, por outro lado, os fangos, como comentábamos antes, levanse para facer compost. As estimacións son unhas 180 toneladas ao ano, que permitiría, por exemplo, cubrir o 50% da superficie de viñedos da rúa. Isto promove o residuo cero na cidadanía e tamén o uso a reducción dos fertilizantes químicos. Pero sabíamos, desde un primer momento, que non valía só con chegar ali, poñer unha infraestructura e dicir aos veciños como funciona e xa está. Se queríamos que isto seguira no tempo e a xente se involucrara, a parte social debería ser a máis importante neste proxecto. E así foi como fixamos. Creamos dúas líneas, unha de dinamización e educación ambiental e outra de cocreación. Na de dinamización centrámonos en informar aos cidadáns que era a auga residual, o que era a auga regenerada, que era o cálculo da huella hídrica, a economía circular, concienciar a xente sobre todo do estrés hídrico. E na cocreación, que foi como pilar, xuntámonos con varias asociacións vecinais, con agricultores, cos bombeiros da rúa, para traballar en como levar a cabo este proxecto, que é o que mellor lles funcionaban a eles. Aquí vedes imaxes de algúns dos talleres que fixemos na línea de dinamización. Traballamos máis de 300 participantes, que durante 2 anos foi todo un reto, pero sí. Centrámonos sobre todo nos centros escolares da rúa, é dicir, no Colexio de Pablo VI, no CIP Manuel Espina e no IES Cosme López, E que fixemos con este alumnado? Ensinamos a calcular a huella hídrica, fixemos tamén hortas escolares que continúan estando ali, levámolos á EDAR e á ERA para que viran que é o que pasa ca auga desde o momento en que tiran, por exemplo, da cisterna hasta que sale auga regenerada, que o vexan cos seus propios ollos. E tamén un dos talleres que para mí, polo menos a nivel personal, foi dos máis emotivos é que persoas do centro de día da rúa foron aos colexios e fixos un taller interxeneracional, onde as persoas do centro de día amosaron a súa sabiduría aos nenos e os nenos as súas novas tecnoloxías de novo cálculo de huella hídrico, hai imaxes aí na horta traballando. E por outro lado temos a liña de cocreación. Aquí foron 4 talleres, máis de 35 participantes, onde, como os comentaba, traballaron asociacións vecinais, colectivos, empresarios. Por exemplo, isto foi como o eixe principal do proxecto a nivel social. Non só se trataba de escoitalos, senón de que tomaran decisións. Por exemplo, un moi práctico, antes vistes onde se recollía a auga para leválos nos camións, foron os bombeiros quen dixeron pois isto é máis cómodo para nós. Despois tamén os agricultores decidiron a cantidad de auga que necesitaban, por exemplo. É dicir, non eran solamente escoitalos, sino que tomaran acción e que os fixeran deles, porque sabíamos que no momento en que marcháramos dali, queríamos que isto continuase. E así foi como se conseguiu. Con todo isto, Ruauga é un exemplo de que se poden facer modelos e proxectos innovadores participativos e transformadores en pequenos municipios. Innovadores porque introducimos unha infraestructura de regeneración da auga, puxemos enerxía fotovoltaica, compostaxe, sobre todo tamén nas aulas fixeron o seu propio compostaxe, ca súa materia orgánica.
Participativa porque actuaron moitísimas persoas cunha cogobernanza, que é o que máis tiñamos presente. E transformadora porque non só mellorou a salud ambiental de todo o territorio, pero tamén como a cultura da circularidade, que quedou como consolidada. E isto, para nós, creo que Ruauga non só deu unha solución á escasez hídrica de Arrúa, senón que tamén é unha proba de que modelos como estes tamén se poden implementar en pequenos municipios rurais. E hasta aquí. Gracias. Bueno, pois creo que nos estamos adaptando perfectamente ao tempo. A verdade é que esta xornada está lindo moi ben. Queremos saludar tamén os que están en streaming, que saibades que esta xornada vai ser gravada, polo tanto, se alguén non puido vir ou dos vosos concellos, das vosas institucións, que se vai colgar e se vai volver a poder ver, non? Poderemos ver ben todos os aspectos das ponencias. Bueno, non sei se hai algunha pregunta que teñades, porque tempo hai uns 5 minutiños ou 10 para facer algunha pregunta. O Principio Costa. Bueno, se non hai ningunha pregunta, eu si quería ver, estamos vendo, en todos os casos casi, son proxectos de pequenos concellos, non? É dicir, esta foi a idea que tiñamos dende a Consellería, dende a Cátedra de Saúde Ambiental, é dicir, Galicia meramente rural de pequenos abastecementos, a dispersión galega é o que nos caracteriza cando falamos, por exemplo, nos temas de auga, cando falamos a nivel ministerial das institucións do Ministerio de Sanidade ou de outros ministerios, non? E que pequenos concellos teñan todas estas actividades, pareceme que é unha cousa que todos podemos, non? Creo que é esa idea que de transmitir destas xornadas. Crees que este proxecto de Ruauga xa está rematado ou estades continuades con este proxecto? Entendo que pode ser facilmente aplicable a outros concellos, non? Completamente. O proxecto, por a nosa parte, está finalizado, pero sí que é verdade que agora hai un proceso administrativo sobre o uso da auga regenerada para que se poida usar. As placas fotovoltaicas están en funcionamento, ahora mismo é unha solución que lle estamos dando tamén a eles para reducir os costes. E o bo é iso que, claro, aquí algo que non contei é que se fixeron enquisas durante estes 2 anos a todas as persoas que participaron no proxecto de como se concienciaron do estrés hídrico e do uso da economía circular. E foi algo que se veu nas enquisas, que mellorou completamente tanto nos colexios como na ciudadanía en xeral. Entón, aunque nós xa non estemos ali, que estamos, porque sempre estaremos botando unha man en todo o que faga falta, sabemos que continúa. Están tramitando, é verdad que pasando o que pasou este verán, tuvo que pararse por un momento. O primeiro, hai que outras cousas, pero estamos completamente de que isto seguirá e que se podrá replicar en outros municipios. Estupendo. Eva, ti que consideras, todas as administracións temos as nosas responsabilidades, pero dende o teu punto de vista de asociación de comunidades de usuarios, que máis podemos facer, non? As diferentes administracións, que xa sei que estades moi encima de todas. Sí, a ver, eu creo que un dos problemas é que as normas son moi complexas, as normas son estatais, son europeas, e non se adaptan un pouco o que é a nosa realidade galega. Entón, moitas veces tamén é moi complexo desde as administracións intentar aplicalas. O que sí é que tamén temos que ser conscientes de que o cidadán non lle podemos cargar a veciñanza toda esa carga que, en teoría,
as responsabilidades deberían ser municipais. Entón, sí que é importante, polo menos, formalos, saber que existen alternativas, darlle coñecementos para que eles teñan as ferramentas e eles poidan realmente facer esa labor eles mesmos cando non existe alternativa municipal. Polo menos que teñan unhas ferramentas e teñan unha concienciación que eu creo que moitas veces lle falta e que logo por parte dos concellos moitas veces pois que se lle bote unha man polo menos últimamente na xestión, o sea, xa as infraestructuras xa eles as consiguen asumir pois a través de subvencións, pero en parte os custos analíticos, por exemplo, é unha barbaridade o que a normativa agora teñen que cumprir. Entón, sí que hai moito máis... hai que poñer tamén diñeiro. Sí, pero é formación, e sobre todo formación e que eles teñan ferramentas, darlle ferramentas e ensinarlle, porque ao final eles son capaces. Aquí estamos falando de que son proxectos moi pequenos, igual que a Horta, o sea, eu creo que son proxectos que se poden levar a cabo en pequenos municipios ou en pequenas poboacións dispersas, pero sí que teñen que ter esas ferramentas eles un pouco de coñecemento para saber como actuar, porque moitas veces é iso, necesitan un líder simplemente para que leve o proxecto adiante. Totalmente de acordo. E moitas veces os líderes, mira, dixeches que algún era de 80 anos ou así. Perdona. Non, eu, se me permitides, falando ou reflexionando sobre a pregunta que lle faz a Eva, o sistema de explotación de abastecemento autónomo, o sea, non municipal, é o principal sistema de abastecemento de Galicia, por número de usuarios. Ten 600.000. Sí. Non hai unha economía detrás, porque non hai empresas que lles resulte económicamente viable invertir nese sector. Entón, co Xapo, nas medidas das súas posibilidades, vai botando unha man, pero eu creo que necesita o apoio da administración. Eu creo que a administración, quizáis, é unha idea personal despois de traballar un pouco co tema, non? Creo que debería de facer un grupo de traballo que estivera representado pola FEGAM, por Aguas de Galicia, a Consellería e o resto de confederacións, empezar a pensar en como levar a normativa sanitaria, axudarlles, non? As traídas, porque xa non só o caso das traídas, tamén dos pozos. A xente é que non sabe a quen recurrir. O sea, hai miles de problemas. Xente que non sabe que está bebendo. Entón, eu creo que non serían moitos recursos facer un pequeno grupo de traballo, incluso unha oficina técnica que axudara a resolver estes problemas. Seguro que os veciños o agradecerían, os veciños de toda Galicia. Eu estou en parte de acordo con iso, pero eu creo que ten que ser cercano aos veciños. Non nos podemos olvidar de que os veciños durante moitos anos non confiaron na administración porque non lle deu a solución. Hai que ser realistas. Eles porque teñen auga nas súas vivendas. Porque nos anos 70 a pico pala foron eles que fixeron as súas infraestructuras. Entón, ninguén lle botou unha man. Entón, eles tampouco esperan da administración que agora. Entón, eles ven a administración como algo un pouco lexano ou que me vai a sancionar. Entón, eu creo que hai que erradicar esa idea e achegarse un pouco máis á veciñanza. Sí, a verdade... Por iso que aí os concellos tamén teñen esa implicación de que eles están máis pertos, os cidadáns ao final os coñecen, son veciños, un con outros conviven, entón é unha maneira tamén de chegar perto a eles. Sí, a verdade, bueno, recollemos a opinión de Carlos. A verdade é que nós, dende a Consellería de Sanidade, cando foron as alegacións todas o Real Decreto, sempre poñemos de manifiesto a realidade de Galicia, o sea, a realidade de Galicia é moi distinta á realidade de outras zonas. Ás veces en Madrid pensan que só existe Madrid como capital e non se dan conta de que as realidades son distintas nos demais
comunidades, non? Entón, é unha cousa que hai que tomala en serio. Xa sabes que dende a Consellería de sempre estivemos preocupados por este tema e seguiremos e recollemos o guante, como se di nestas ocasións, para, polo menos, intentar liderar esa proposta. Das deputacións. Como se falaba antes, o sea, para concellos de menos de 20.000 habitantes poden ser competentes se o solicitan. Cartos teñen. En Pontevedra... Hai que ver como son utilizados. Hai que utilizalos ben. Hai que utilizalos nas cousas que poden aumentar a saúde. Sí, señor. Non sei se hai algunha outra pregunta que queirades facer, porque senón xa pasaríamos á conferencia de clausura. Pois moi ben, pois moitas gracias. A benvida a Cristina. Cristina García Fontán, doutora arquitecta especialidade en urbanismo, é profesora na Escola de Arquitectura da Universidade da Coruña, onde imparte o grado de Arquitectura e Paisaxe. Me dis se algo non digo ben, me dis que... E coordina o Grupo de Investigación Persona Ambiente da Universidade, que desenvolve proxectos de investigación internacional sobre cambio climático, integración territorial e demais. Eu coñecín a Cristina, participa en moitas cousas do Servicio Galego de Saúde, da estrategia de economía circular do que é o Sergas. Creemos que o peche ideal a esta xornada na que, como xa ben decía a directora de Saúde Pública, a saúde en todas as políticas ten que estar de manifesto e todas esas políticas van a beneficiar a saúde da xente. E ela vai nos a falar precisamente deso, da contorna saudable, que vai a dar lugar a unha cidadanía saudable e como o medio que nos rodea vai a influir na nosa saúde. Pois nada, Cristina, cando queiras, eu vou a baixar para ver mellor. Moitísimas gracias. Non sei se me podo poñer ali para... Sí, creo que sí. E o pasador é isto, non? Creo que é isto. Perdón. Vale, nada. Bueno, bos días, moitas gracias pola invitación. A verdad que é sempre un gusto, non? Recibir invitacións dende outros sectores que non sean arquitectura, non? Que sempre estamos os arquitectos, moito cos arquitectos, sempre nos din moito eso, pero dende o urbanismo e dende a paisaxe, pois sempre existen máis oportunidades para compartir, non? Eu creo que pois moitas gracias a Inés e a cátedra, non? E, creo que estes momentos de facer cousas máis interdisciplinares son as que teñen sentido tamén para a investigación e para a docencia, non? Como xa comentou Inés, eu formo parte e coordino o Grupo de Investigación Persoa Ambiente, que levamos 25 anos xa traballando dende un punto de vista interdisciplinar e, dende que saliron tamén os obxectivos e a Xenda 2030, estamos, digamos, como aliñados. Xa estábamos, pero, digamos que se enmarca aí esta cuestión, non? Tamén, dende ese momento, empezamos a traballar xa de fai tempo dende a óptica da arquitectura, o urbanismo e a psicoloxía ambiental, porque o coordinador anterior do grupo é un psicólogo ambiental, Ricardo García Mira, que leva moitos anos traballando na relación entre o ambiente e o ser humano, non? E, estamos traballando actualmente en estes proxectos, algúns deles falarei máis en detalle, non? O Green Gap, que é sobre infraestructuras verdes, Invir, que é unha resposta a realoxo en Mozambique, e Trigger, que é un proxecto máis complexo de temas ambientais, non? E de saúde. Realizamos xa varios proxectos que nos serviron un pouco tamén para afianzar a nosa relación co mundo e coas relacións internacionais, non? Pero no que respecta á saúde, e a relación cos entornos saudables e o que é urbanismo, decir que o urbanismo, moitos de vos seguro que xa sabedes, pero nace para dar unha resposta higienista
e de saúde á cidade. Non? Aquí vemos pois a situación, non, a situación obrera, en este caso de Glasgow, que Engels pois denuncia, non? Pero é importante representalo non só a través da palabra, senón a través do debuxo, non? E Gustavo Doré tamén fai uns grabados sobre a situación dramática das periferias en Londres, non? Entón, como cando algo se debuxa, tamén queda reflexado, non? Para nós, a nosa ferramenta de expresión é o debuxo, non? E iso tamén é algo que nos identifica, non? E en esta liña do urbanismo que nace para dar esa resposta, o urbanismo como ciencia, non? E aquí a urbanística, non? Como ciencia creadora de cidade, un dos principales autores foi Cerdá, non? Que foi un enxeñeiro que traballou, que foi o que definiu a cidade de Barcelona dende unha perspectiva absolutamente higienista, non? Para dar saúde, para generar un entorno saudable, non? Bueno, vemos que estas cousas xa están en moitos, afortunadamente, superadas, non? E entón, os retos do urbanismo pois foron como complexizándose, non? Unha vez que se dan respostas a esta cuestión sanitaria máis primaria, bueno, pois empezan novos retos, non? Novos retos sobre a mobilidade, sobre a regeneración de espacios industriais, bueno, se empeza a traballar, non? En outras cuestións. Pero a cuestión do urbano se vai como complexizando e en vez de dando solucións parece que vamos xenerando cada vez máis problemas, non? E isto, bueno, non é en Galicia, pero sí que a nivel global sí que nos interesa saber, non? Un pouco en que papel, en que momento estamos, que o sabemos todos, non? Pero por refrescar como varios datos donde o importante de todo o que xeneramos coa presión urbana e coa transformación da poboación na que se vai desequilibrando e que vai habendo cada vez máis poboación urbana no mundo que é rural, bueno, pois vai xenerando unha serie de emisións, de problemas. Bueno, pois aquí vemos que esos problemas tamén teñen un orixen desigual, non? O 10% da poboación na que nos encontramos nós, a poboación rica, non? Produce o 49%, casi o 50% do problema ambiental do mundo, non? E entón, bueno, pois isto tamén temos máis responsabilidade dende aquí, por eso moitas veces por que nos cargan con políticas aquí? Bueno, pois porque somos os que máis problemas xeneramos tamén a escala global. Hai o tema da terra e do tema que podemos percibir do aire, pero tamén outro aspecto importante e que vemos quizáis menos é o tema da auga, non? E o problema da acidificación da auga, que eso, bueno, pois xenera ao final problemas ambientais en todos os niveis e que xenera tamén, bueno, pois problemas de escasez de alimento, problemas de moitos tipos, non? Bueno, non vou a incidir moito en isto, pero si ter esa visión global na que tamén un dos aspectos claves é, bueno, pois o crecemento da poboación, non? No século XIX había uns problemas que resolver con 2 billóns de personas, pero agora estamos por aquí, non? Cerca de 9 e realmente, bueno, pois isto xenera moita máis, a dimensión do problema é unha dimensión, bueno, pois como todos sabemos, global, non? En esta globalidade hai unha distribución desigual tamén da poboación, non? Esos 9 billóns de habitantes non están no mesmo sitio, non? Pero sí que hai unha franxa, vemos aquí, de maior densidade de poboación, na que a densidade se concentra, non? En diferentes puntos, sobre todo en Asia e na costa este dos Estados Unidos, non? Tamén o risco ante o cambio climático se concentra pois prácticamente en esos lugares de maior concentración de poboación, non? E en outros onde hai menos concentración, pero van a sufrir máis ou vamos a sufrir máis. Nos aquí estamos en un punto intermedio de risco, co cual, bueno, pois aí estamos, non? E isto que agora digamos, que pasou esta semana fai un ano, non? O triste aniversario da Dana tamén nos recorda o fráxiles que somos e o vulnerables que somos con respecto a estos riscos, non? Os riscos por inundación, non? E vemos que estos planos xa do ano 91 ou 2000 xa anunciaban que, bueno, pois esta franxa en esta parte do mundo, bueno, pois temos risco, non? Un risco por
por cuestións de inundabilidade, non? Pero centrándonos no aspecto da saúde, que é o que nos ocupa aquí, pois, índonos un pouco cara atrás, non? O que definimos como saúde, que, me dá un pouco de vergonza definir a saúde en un entorno no que todo o mundo sabe moito máis de saúde que a min. Pero a min me gusta sempre volver un pouco ao que definía a OMS como concepto de saúde, non? Que a saúde é un estado de completo benestar físico, mental e social, e non soamente a ausencia de afeccións ou enfermidades, non? Isto no ano 46. Posteriormente se foi incluindo cada vez máis o aspecto da saúde, ademais da física, a mental e a social, a saúde ambiental, non? Pero, isto o sabedes todos moito millor que a min, pero sí que nos afecta a hora de abordar como o entorno no que vivimos ten relación con estos aspectos da saúde, non? Por un lado, hai como aspectos nos entornos máis urbanos, pero que tamén o podemos trasladar ás vilas e os entornos máis rurais ás veces, é a cuestión, as 5 claves das cidades saludables, que son fundamentalmente a contaminación do aire, incidirei un pouco máis en isto despois, o ruído, o aspecto do ruído é algo moi importante tamén para a saúde, o ruído ambiental, os espacios naturais, a proximidade e a relación con espazos naturais, a actividade física e a temperatura. Esta, digamos que serían como esas 5 claves que nos poden axudar a entender cales son as cuestións relacionadas coa saúde. Pois aquí vemos tamén que hai infinidade de guías, de manuais, de cousas, de aspectos que aparecen publicados en relación con como se debe proxectar unha cidade para que sexa máis saudável, como debemos aproximarnos hacia a saúde, o medio ambiente, etc. E aquí, hai un montón de guías pasando por unha inicial sobre urbanismo táctico, que é un urbanismo que permite como actuar de forma máis improvisada sobre un espazo urbano, ata guías máis elaboradas, e unha delas que será esta que desenvolverei un pouco máis en detalle, que é esta guía para planificar cidades saudables, que elaborou un catedrático galego, José Fariña Tojo, que faleceu o ano pasado, precisamente, pero que era catedrático na Politécnica de Madrid, pero el fixera a súa tese de doutoramento sobre o rural en Galicia, e é algo que sempre lle acompañou moito na súa vida académica, aínda que a súa vida académica foi en Madrid, non? Pero era unha persoa moi sensible e, co tema da saúde, e redactou dende a súa cátedra, redactaron esta guía para planificar cidades saudables, que non é que estén inventando nada, pero é como poñer en claro, basicamente, estas 3 liñas de acción, non? Que necesita unha cidade para ser saudável. Por un lado, unha cidade pensada para camiñar, non? Fundamental, que todos poidamos camiñar, que sexa camiñar, pero para toda a diversidade funcional e a diversidade de persoas, de xénero e de idade tamén que temos na cidade. Outra segunda liña que é introducir a naturaleza nos barrios da cidade. Cidades, vilas, o que sexa. E outra liña de acción, configurar espazos de encontro e convivencia. Pois estas 3 cousas que parecen sinxelas, se as poñemos en práctica, podemos chegar a conseguir aspectos importantes, non? En esta idea das cidades para camiñar, pensadas para camiñar, pois traballar coa planificación ou a reutilización dunha densidade adecuada, complexidade, contigüidade, confort, accesibilidade universal, eso é importantísimo, seguridade, sentido de pertenza e identidade, equipamentos e comunicacións. Como relacionamos todo isto? Vou a ir así un pouco rápido porque vou a profundizar en cada tema. Introducción da natureza na cidade. Pois traballar con zonas verdes de proximidade, isto é algo importante, non se supón que teña que haber zonas verdes nunha cidade, teñen que estar próximas á poboación.
traballar os temas da pavimentacións, a infraestructura verde e azul, que incidirei máis, e despois, bueno, pois, traballar lugares de encontro e convivencia, que non se trata de facer solo cousas, sino de incluir a poboación, como comentaste xa nas ponencias anteriores, que me dou moita pena non estar en toda a xornada, pero que hai que incluir a cidadanía. A cidadanía se ten que sentir protagonista e non algo que acompaña, non? Sino realmente ser parte, e ser parte activa dos procesos, non? Porque é importante. Bueno, en isto da cidade pensada para camiñar e que se poida chegar a todos os sitios andando parece fácil, pero non é tan fácil. En moitos sitios e determinadas persoas pois o teñen complicado para chegar aos sitios andando. E alguén que leva moitos anos traballando sobre a humanización, que é un término que eu ahora mismo non podo escoitar, porque cada vez que vexo humanización en un proxecto casi sempre é algo terrible, pero bueno, alguén que iniciou este proceso de humanización sobre as peatonalizacións foi Jan Gehl, que é un arquitecto danés que empezou cos procesos de planificación e de peatonalización da cidade de Copenhague. Non? Aí se iniciou todo isto que está ahora tan de moda, pero se iniciou aí nos anos 60. Non? E traballando sobre a vida social entre os edificios. Non? Realmente foi unha persona que iniciou este proceso e que ahora mesmo, bueno, pois despois de 50 anos, pois en Copenhague xa están en outra liga e traballan, bueno, pois xa vendo os resultados a escala de un entorno urbano moi amplio, non? Donde bueno, pois hai moitísimas vías ciclables, donde xa empezaron a medir que cando se invirte 295 millóns de euros en actividades e cuestións que sirven para mellorar temas de mobilidade sustentable, se recollen 795 millóns en beneficios socioeconómicos, que non quere decir en cartos, sino en beneficios para a cidadanía, para a saúde das persoas. E iso é, bueno, pois algo importante. Por que? Pois porque se reduce o risco de mortalidade e porque tamén, bueno, pois esta mobilidade sustentable tamén favorece, non? O feito de facer exercicio, non? Por outro lado, entran dentro tamén todas estas cuestións da camiñabilidade. Pero claro, as cidades teñen que estar planificadas para que nos quede todo a 15 minutos, porque senón nos queda a 15 minutos, pois non o podemos aplicar. Pero sí o podemos aplicar na maior parte das vilas da nosa contorna, todo queda máis ou menos a 15 minutos. Non estou falando de cidades, estou falando de pequenas vilas. E despois hai algo tamén interesante, non? Que hai que incluir que non é todo funcional, sino tamén a práctica estética do camiñar, bueno, pois como o camiñar é algo tamén como un acto de disfrute, non? Pois como eso debe ser tido en conta, non? Cando planificamos as cidades e cando diseñamos as cousas. Non todo ten que ser funcional e superproductivo, sino que tamén temos que poder estar a gusto, non? Porque é un espazo público, os espazos son para o disfrute, non? En todas as cidades. Non? E o obxectivo sería invertir, non? A pirámide e chegar a esta pirámide da mobilidade onde, bueno, pois eso, a mobilidade a pé sexa o principal na cidade, despois a bicicleta, transporte público, vehículo motorizado compartido, en Galicia todavía complicado, pero chegaremos, espero, en algún momento, e o vehículo motorizado privado. Claro, isto na realidade de dispersión de Galicia, bueno, pois o temos bastante complicado de facer, pero, bueno, deberíamos tender a isto, non? Por que? Porque tamén estas cuestións tamén nos levan a unha cuestión de número de persoas, non? Afectadas por moitas veces tanto tráfico, tantas prioridades ao coche, bueno, pois tamén teñen o seu coste en vidas humanas, non? E pois é importante entender, non? Que as cuestións de diseño urbano, de calmado de tráfico, etc., pois é importante, non?
Como transforman estas novas formas de mobilidade as cidades? Bueno, pois hai moitas cidades que xa se empezan a transformar, como por exemplo Barcelona, co modelo da supermazá, é dicir, bueno, pois se priorizamos e decimos que o coche non recorre todo e que recorrerá uns determinados ámbitos da cidade, pero non absolutamente cada rúa, aparece o modelo das supermazás de Barcelona, onde se consiguen espazos de tráfico, evidentemente o tráfico se ten que seguir movendo e por dentro se move o tráfico residente, pero non todo o mundo pasa por todas partes. E esta idea da superilla, bueno, pois ten despois o seu reflexo a nivel de redeseño do espacio urbano, porque permite xenerar máis espazo para as persoas, para o peón, para os nenos, o fai un calmado de tráfico e se pode introducir moito máis verde urbano. E isto, bueno, pois en principio son todo beneficios, non? Despois estamos, bueno, co tema este tamén que nos bombardean, non? O tema das zonas de baixas emisións. Bueno, pois é moi importante implementar as zonas de baixas emisións, porque a calidade do aire urbano é algo importantísimo, non? Nas nosas contornas e os coches, digamos, o noso modo de mobilidade é moi contaminante. Por iso debemos preservar determinadas zonas das cidades, entre elas, eu diría, os entornos dos colexios, os entornos hospitalarios, os entornos onde realmente hai persoas máis vulnerables a esas altas emisións. Pero, en general, bueno, aquí poño algún exemplo que todos isto sabedes vos mellor que a min, as implicacións que ten a calidade do aire na saúde das persoas e no tipo de enfermedades que se vinculan a esta contaminación, non? Que cada vez máis, está cada vez máis probado, non? E que tamén ten que ver, non, coa nosa demografía, como o diseño da cidade terá que ser para os nosos tipos de poboación, non? E isto é unha proxección do que se espera do que é a pirámide de poboación de España no ano 23 e o que se espera para o 2050. No caso de Galiza é aínda moito máis dramático. Por que? Pois porque aquí temos o que é a porcentaxe de poboación de maior de 65 anos en moitas franxas do noso territorio, é moi importante, xa falaba a compañeira, que falaba da rúa, pois realmente todo isto está acontecendo e entón temos que pensar tamén e acondicionar e adaptar o diseño dos nosos entornos urbanos ao diseño, digamos, as condicións da nosa poboación. E isto implica o estudiar as cousas en detalle e non dar por feito nada, non? Antes se planificaba e se pensaban os recorridos, as distribucións do transporte, etc., en base ás planificacións da productividade, non? A cidade productiva para ir ao traballo, para ir á escola, para ir a non sei onde. Pero que agora a xente cambia as súas rutinas, a xente maior necesita ter cousas acondicionadas ás súas necesidades, os que teñen nenos tamén ás súas e a persoas estudiantes, pois tamén, non? Entón, é interesante, traía isto simplemente para ver como é importante estudiar en detalle os itinerarios que cada persoa fai, as necesidades que ten cada persoa, e en este caso, pois unha persoa maior analizaban o recorrido diario que fai, pois, dende a súa casa ao centro de saúde, encontrase con unhas amigas, volve a tomar un café, etc. E como estos estudios reales de acercarnos á poboación e non dar por feito nada, sino estudiar as necesidades e como se moven e o que necesitan, pois é o que nos pode axudar a plantexar novas solucións de mobilidade e novas solucións de cuidado a cara ás persoas. Outro aspecto que xa entra coa fase 2, coa liña 2 que planteaba a guía de cidades saudables, é tamén a introdución do verde na cidade, a conexión das persoas co verde. Realmente, xa é algo moi estudiado, e dende a teoría de reducción do estrés de Ulrich, que era tamén un arquitecto paisaxista, non era un médico, e que empezou a probar como a visión de paisaxes, fixeron un análise co visionado simplemente de vídeos, como eso calmaba a xente,
empezaron a ver isto, pois a partir de aí sí que hubo moitos máis estudos, non, en moitas partes do mundo, onde se identifica esta relación física directa de calmado, de relación entre o verde, non, ou a visión do verde e a tranquilidade, non? En este senso, relacionado con esta introducción, a reintroducción do verde da cidade, o que se está a traballar máis e que, sobre todo en relación cos concellos e coas administracións locais, é traballar co concepto de infraestructura verde, que é unha forma de planificación estratégica na que se prima, digamos, a relación. A mí non me gusta nada a palabra infraestructura verde, pero é o nombre que lle puxeron, non o inventei eu. Pero, ten un sentido porque ao final é como, se falamos dos beneficios do verde, etcétera, case a xente non o entende, pero se digamos, isto produce uns servicios ecosistémicos que se poden traducir en unha medición de indicadores e os beneficios que produce a nivel económico, saúde, regulación, etcétera, pois entón a xente parece que, digamos, que van vendo máis como o beneficio que vai producindo este tipo de inversións, non? Isto é realmente, como podemos definir unha infraestructura verde, para entender un pouco todo o que significa. Infraestructura verde pode definirse en términos xerais como unha rede estratégicamente planificada de zonas naturais e seminaturais de alta calidade con outros elementos medioambientais, deseñada e xestionada para proporcionar un amplio abanico de servicios ecosistémicos e protexer a biodiversidade tanto dos asentamentos rurales como urbanos. Isto como se define unha infraestructura verde. Que quere decir? Pois, digamos, o entender que digamos que as cidades, os entornos rurales e os entornos urbanos deben estar de alguna forma conectados, e buscando como, os beneficios ambientais que xenera cada elemento. Por exemplo, moitas veces, é que as árbores no espacio público costan moito, hai nas que manter, soltan a folla, etcétera. Pero que hai que entender é todos os beneficios ecosistémicos que nos dan, a parte do traballo que nos dan. Entón, dan traballo, pero nos benefician. Nos benefician por qué? Pois porque captan contaminantes, regulan a temperatura, regulan o ruído, traballan na evapotranspiración, fan o secuestro e almacenaxe de carbono, moderan o vento. Claro, isto podemos, si pensamos en unha árbore con todas estas funcións, igual que a auga no espazo urbano, etcétera. Entón, todo isto nos sirve para entender que unha árbore, ademais de un coste de mantemento, ten unha función moi amplia en todo isto. E a infraestructura verde ten beneficios sobre o metabolismo urbano relacionados cos fluxos de calor, o ciclo da auga, os captadores de CO2 e os de partículas en suspensión, porque non é o mesmo unha rúa arbolada que unha rúa non arbolada. Eu si quero comprar unha casa en un sitio, mirarei se a rúa ten árboles, porque, sobre todo, se unha rúa de tráfico, non ten nada que ver a cantidad de micropartículas que temos aí. E tamén incide sobre a saúde e a calidade de vida das persoas. Aspectos tan importantes como a auga, que vimos, por un lado o aproveitamento e o toma de conciencia, pero por outro lado estar en contacto tamén coa auga como elemento é fundamental nos nosas contornas, porque tamén produce unha ionización no ambiente, porque nas épocas de verán nos sirve para refrescarnos. Isto é unha intervención de Michel Corajut na cidade de Burdeos, que é unha lámina de auga moi finiña, de 4 centímetros, e que é realmente un espazo fantástico para a xente en épocas de moito calor. Tiña unha intención estética realmente. A intención estética era de recuperar o reflexo, porque o río Garona chegaba aquí. E antes, nos gravados históricos, se reflexaba a auga aí. E el fai un espazo, un espello para o reflexo, pero ao mesmo tempo fai un espazo de contacto coa auga para toda a cidadanía. E iso é algo tamén moi bonito. Entón, o facer cousas útiles non está reñido coa beleza, é o que tamén é importante. Tamén na cidade de Burdeos, a incorporación e o traballo sobre unha infraestructura verde, como é a rexeneración do porto en
en Burdeos, a traballa outro paisaxista moi bo, Michel de Vigne, coa incorporación de unhas estructuras arbóreas que simplemente o que fai é aviveirar árboles. Por que? Pois porque a infraestructura verde non é algo que se pode implementar de hoxe para mañán. Necesita tempo e mentras non sabemos que facer, pois o que fixo foi plantar árbores nesos espazos que despois se cambiarán de sitio, non? Pero necesitamos moita máis arbórea aclimatada ao lugar e aí, pois sempre este exemplo é un exemplo moi bo de como iniciar un proceso de regeneración dunha zona verde. Non sei como vou de tempo. Vale, pois vou a pasar un pouco rápido sobre os requisitos funcionais das infraestructuras verdes, que isto é un pouco máis xeneral, pero sí que me interesa que quede claro a importancia da relación entre a escala en que en esta infraestructura verde todas as escalas son importantes, dende a escala regional ata a escala metropolitana, urbana e tamén a escala de barrio. Se fai como unha relación e un salto a todas as escalas. Isto vou a pasar un pouco máis rápido tamén para ver que estos son os servicios ecosistémicos que están vinculados a esa infraestructura verde, uns servicios de provisión, pois alimentos, madeira, auga, biomasa, a regulación, que é moi importante con respecto ao cambio climático, os aspectos de regulación da infraestructura verde, fixación de carbono, mantemento do ciclo hidrolóxico, contaminación, control da erosión, etc. E aspectos tamén servicios ecosistémicos culturais, que son saúde e benestar, investigación, educación ambiental, ocio e recreo, experiencias lúdicas e estéticas, tamén como un aspecto importante. E aquí, vemos como relacionados coa saúde, ten a nivel de prevención primaria, prevención secundaria, un beneficio terapéutico, unha equidade en saúde, ou estar en contacto tamén con estas zonas verdes. Pero aquí queríamos, sobre todo para os concellos, presentar que dende a universidade e co Instituto de Estudos de Territorio e con todas estas administracións estamos a facer un proxecto Green Gap, se chama Green Gap, é un proxecto Interreg para axudar aos concellos pequenos a implementación das estrategias de infraestructura verde dentro de os concellos rurales de Galicia, zonas urbanas e rurais de Galicia e norte de Portugal. E isto, por que é importante? Porque, unha das cousas que decía tamén unha compañeira, como estas normativas europeas ás veces nos caen como un paraugas así xenérico e está a Estrategia Europea de Infraestructura Verde, a Estrategia Nacional de Infraestructura Verde e a Estrategia Galega tamén de Infraestructura Verde. Ben, todo isto se ten que traducir despois en estrategias a escala local para a implementación destas infraestructuras. E, aquí estamos todos estes socios participando en este proxecto para o desenvolvemento de guías, pero tamén de estrategias para o Concello de Pontevedra, Paredes de Coura, Guimaraes e para a provincia de Ourense. Digamos que na provincia de Ourense, coa Diputación, estamos facendo un marco de estrategia de infraestructura verde para que despois para os propios concellos sexa moito máis fácil a implementación a escala local. E, se trata de establecer unha serie de guías que fagan moito máis fácil esta implementación, onde vemos como o urbano, o ocupado en esta franxa do territorio, disperso, como decía tamén Inés antes, a nosa forma de habitar, habitamos en continuo e, sin embargo, protexemos as zonas verdes en discontinuo, e iso non pode ser, temos que darlle continuidade, a infraestructura verde ten que ter esa continuidade, donde, a guía de servicios que estamos traballando é, a adaptación e resiliencia aos cambios climáticos, a mellora da calidade de vida, a mellora da calidade ambiental, conservación, estas cousas. E o que fixemos tamén dende a universidade é desenvolver unha ferramenta de participación, unha ferramenta para o seguimento e evaluación destas estrategias tanto para os concellos como xa está aberta para todos os concellos de Galicia e pode acceder tamén calquera implementar. O sea, pode calquer cidadán cubrir no seu concello os puntos que considera de interese e que son importantes para el, para ela.
E, bueno, pois temos xa todos os datos, os cuestionarios, para que se poida como acceder e traballar aí, non? Pero, bueno, xa para acabar, me gustaría rematar e traía isto, non, como incidindo na importancia de que cando falamos da saúde hai certas cuestións importantísimas que non podemos obviar, que o escoitamos xa nas anteriores ponencias, que entender o ciclo da auga, e que eu sempre lle digo aos alumnos, bueno, entendede que a auga que estades bebendo igual era pis de dinosaurio, non? O sea, que era como que é a mesma auga. A auga na terra é a mesma, vai por todas partes, vai cambiando, pero é a mesma auga en términos netos da que había. A podemos contaminar máis ou menos, pero é a mesma que hai dende a creación. A auga non se escurre por ningún lado, non? A auga é a mesma. Entón, temos que cuidar a auga en superficie, a auga dos acuíferos, e realmente, bueno, pois é algo importantísimo entender esta circularidade da auga, e que, bueno, isto xa quedou claro coa ponencia tamén anterior, non? E, por outro lado, a importancia, pois eso, da vegetación, non? Da importancia de a labor que fan as árbores ou a vegetación de forma moi complexa, non? E que non é só unha cuestión estética nin unha cuestión de adorno, non? Pero tampouco podemos colocar indiscriminadamente, non? Porque hai árboles que tamén nas contornas urbanas xeneran problemas coas súas raíces, e hai que saber, non? Que temos que colocar, non? E iso require tamén un estudio específico, non? E despois, como reflexión sobre o noso territorio, bueno, pois de ser un territorio que vemos unha foto aérea do entorno da Coruña do ano 57, que era un territorio eminentemente agrario, non? E que tiña unhas vías de comunicación, fixadevos que casi ni siquiera as vedes, non? Pero se percibe ese mosaico agrario de productividade ata, digamos, isto, que ahora mismo é a mesma franxa do territorio onde temos o novo porto exterior, as novas vías de comunicación, os polígonos industriales, donde, bueno, pues nos van quedando como reductos de espacios verdes que despois é moi difícil conectar, non? E que son os pulmóns das nosas cidades e dos nosos entornos urbanos e que deberíamos cuidar moitísimo máis, non? Porque despois pasan estas cousas tamén, non? E non é que, claro, vendo isto, cando construímos a terceira ronda e cando construímos e deixamos todo cercado e os xabaríns que vivían aquí pois non teñen onde ir, onde van? Pois cara ao centro, non? E non é unha cuestión, fai gracia e os titulares, non? Dice, dos jabalíes en el parking de Marineda, pois deberíanolo facer mirar. Se dous xabaríns solo poden ir ao parque de Marineda, pois, bueno, me parece que temos un problema nós, non o xabarín. E despois, pois, a reflexión tamén de que a saúde empeza pola saúde do territorio e, digamos, bueno, pois, este verán o sufrimos, non? Intensamente, e temos que pensar en un maior equilibrio, non? No noso territorio e que facemos, non? Para rehabitar outra vez estos espazos, non? Pero, bueno, como non todo tampouco ten que ser así drama, pois queríamos mostrar tamén, non? Outras iniciativas tamén con relación á saúde, que foi un dos primeiros proxectos que fixen fai xa, pois no ano 2009 en Santiago, que son as hortas da Almáciga, non sei se algún de vos os coñece, pois foi un proxecto que a min me gustou moito e no que aprendín moito sobre o tema da saúde e das infraestructuras verdes, cando ainda non se chamaban así, e foi, pois, descubrir a esta señora, non? A señora María, que levaba 40 anos traballando aí as hortas na Almáciga, e que, a hora de facer a nova intervención de un corredor verde, o que se fixo foi seguir recuperando todas esas hortas e que a señora María puidera seguir facendo a súa intervención, non? E iniciar tamén unha bióloga iniciou un proxecto moi bonito que era Hortalízate, donde iniciaban a produción de horta a rapaces entre 14 e 18 anos, non? E isto, pois, quere decir que hai futuro, porque ela, cando pediu este proxecto, nos proxectos participativos, pensou que non se iba a apuntar ninguén, e resulta que se apuntaron moitísimos rapaces e tuvo moitísimo éxito, e bueno, non sei se o siguen facendo, pero estuvo en marcha moitísimos anos estas hortas para rapaces entre 14 e 18 anos que a priori parece que non lles interesa, pero sí que lles interesa, non? Entón, eu creo que isto é moi interesante e, sobre todo, xenerar espazos, non?
espazos de convivenza, espacios de traballo e espacios de ocio, non? Porque isto é na mesma horta aí da Almáciga, pois puxemos unhas mesas e onde celebran as festas de cumpleanos, onde se celebran un montón de cousas da cidade, da veciñanza, non? Eu creo que isto pois tamén é saúde, non? Entón, bueno, pois nada, remato xa aquí. Non sei se me quito. Bueno, muy bien. Hemos llegado hasta el final, sanos y salvos. Voy a clausurar la jornada. Quería agradecer a todos ustedes la presencia aquí. En estas primeras jornadas de buenas prácticas comunitarias en salud ambiental, voy a tratar de ser breve. Sí que me gustaría emplazar a la Consellería, a la cátedra en el futuro, de que pudiésemos repetirlas. Esperemos que el año que viene. Todo lo que se ha hablado hoy, salud en todas las políticas, no es nuevo. Nos lo decía Hipócrates en un tratado que tenía de aires, aguas y lugares, en donde nos estaba hablando de la importancia que tenía para la salud del individuo en dónde viviese esa persona. Algo tan sencillo como que esa persona pudiese vivir en un lugar en el cual corriese el agua en vez de una zona pantanosa, simplemente porque sabía que la transmisión de enfermedades era mucho menor en lugar que frente al otro. También nos están recordando autoridades internacionales recientemente la importancia del entorno. El Código Europeo contra el Cáncer se acaba de actualizar hace 2 o 3 días e incluye 2 elementos fundamentales de los que se ha hablado hoy aquí. Uno es la contaminación ambiental como factor de riesgo de diferentes tumores. El otro es, de nuevo, la exposición a radón como factor de riesgo, en este caso, del cáncer de pulmón. El objetivo de la jornada pues, era conocer qué se hace en salud ambiental en el ámbito municipal, transmitir estas buenas prácticas entre nosotros y también a otros concellos que estén interesados en poderlas replicar en sus correspondientes entornos y también pues, dar cierta facilidad para que ocurra precisamente esta replicación, ¿no? Nosotros necesitamos conocer para luego transmitir conocimiento y en muchas ocasiones quizás algo que nos pueda interesar pues lo está haciendo el vecino o a lo mejor en ocasiones el país o incluso en otro continente. Yo, por ejemplo, que viajo mucho en Estados Unidos, me llama mucho la atención cada vez que circulo en coche el entrar o ver un cartel que nos está avisando, cuidado, está usted entrando en una zona de aguas de abastecimiento público. O a lo mejor de nuevo en el coche ver un cartel que nos está indicando uso reducido de sal en esta carretera, precisamente porque en invierno estamos entrando en una zona de abastecimiento público y no se puede aportar toda la sal para que no haya hielo, pues que nos gustaría que pudiese haber. Por lo tanto, hay iniciativas que se pueden aplicar en nuestros entornos y que sería además relativamente fácil. Creo que ha quedado muy patente este enfoque One Health, integrador, multidisciplinar. Lo estamos viendo en numerosas iniciativas europeas también, lo ha hablado la conferenciante anterior, de la importancia de las zonas verdes sobre la salud. Tenemos estudios que así lo demuestran, y ya no solo las zonas verdes, sino las blue zones, zonas en donde la población puede estar en contacto con el agua del mar, lagos, ríos, y que sabemos que ya comienza a haber evidencia científica que hacen que esas personas que tienen contacto en estos contextos pues viven en un entorno más saludable con unos resultados positivos en salud. Hemos hablado en la jornada de hoy del mejor control de la energía, el autodominio energético, soberanía energética. Esto además tiene un factor importante en el ahorro del coste de la energía, la reutilización y el reuso del agua. Nos han presentado iniciativas pues, tremendamente interesantes y creo que muy extrapolables a otros concellos gallegos. Nos han hablado también pues, de la importancia o del abordaje del radón frente al ámbito municipal. Tenemos ya 3 concellos gallegos que han decidido financiar mediciones de radón en sus vecinos como una herramienta de promoción de la salud. Hemos visto que se hace mucho, pero también que queda mucho por hacer. De nuevo, esto es una razón poderosa
para poder repetir estas jornadas en un futuro próximo. Y ya, sin más, pues quería agradecer a la Consellería de Sanidade, Dirección Xeral de Saúde Pública, directora general Carmen Durán, que ha hecho la inauguración, a Inés Mato, Silvia Suárez, también a Susana Fernández Nocelo, a la codirectora de la cátedra, Lucía Martín, por haber organizado, y a todos ustedes que hayan estado aquí pues hasta este momento. Así que no sé si esto se dice, quedan clausuradas estas jornadas o no sé, pero muchas gracias.